Bueno, isto é raro, porque, claro, eu sempre fago os inicios, eu solo ca miña cámara, e paso despois ao convidado, pois xa está aquí o noso Sí, señor. convidado, o gran Nuno, como grande amore hoxe, Efectivamente. repetidor nesta tempada e saldando unha cousa que ti visitaches a Canle por primeira vez 2022 Hostia. e non volviches. Wow. Dende entón, Fai 4 anos, chaval. 4 anos. Mi anda que non pasaron cousas en 4 anos, mi macho, chaval. Sí, pues claro, pode ser. Porque, fíjemos, aquela de Grande Amor de Porto Santo era esta, claro, sí, sí, sí. E ten delito, a verdade, que, joder, coincidimos en Mil sitios, movidas, sí, falamos sí, sí. varias veces, Sí, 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 sí. unha cousa e outra, e non Hostia, pasamos é por verdade, aquí, chaval, guau, 4 anos, tío. e claro, cando foi o de Porto Santo, claro, foi salir o disco de Porto Santo, hostia, quero traerlos aquí, e claro, despois eu pensaba, digo, coño, vale, ven Porto Santo, pero, joder, ya que Nuno, que grande amore, sacaron dos discos dende aquela, Sí, hubo é verdade, cousas, claro, sí, sí, sí. hubo moitas novidades, hubo cambios, non pasou por aquí, e Sí, digo, sí, pois, sí, sí. antes de que acabe a tempada, Pues tienes sí, que señor, vir. joder, pues gracias por traerme, joder. Porque aparte, eso, vamos a ter moito que falar. Sí, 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 esa que, claro, en 4 anos, desde aquelas que máis nós temos así vida de gato ou de can, que cada ano parece que che pasan 6 ou 7 por encima, en 4 anos, mi má, que non pasaron novedades. E que, de feito, xuraría, estaba falando con un colega no surfing, que vou entrevistar a Nuno, tal, e creo que daquelas, Clara, claro, non estaba Nin Clara. Clara nin María, o sea, María podía estar empezando no grupo, porque se foi en outono ou así, pode ser que sí, pero se foi en primavera, aínda iba eu solo aos concertos. No, foi outono. Sí, pois entón foi que estaba empezando María. Clara viñera unha vez de sustituta de María a Foz, o Brao, que é o Festival Brao, eso, María coincidía allí con algo de Culnenas, penso que era, entón veu Clara de DJ, pero bueno, eso, dera un concerto con Clara, e meses despois, a principios do 23, foi cando entrou xa a Clara a formación, que claro, realmente, desde que está Clara no grupo pasaron 3 anos, pero é que para nós foron eso 15, son locura, o sea, eu non me acordo como era Grande Amor antes de Clara, Clara tamén o dice, eu non me acordo como era a miña vida antes de tocar en Grande Amor, só foron 3 anos, que a ver, son 3 anos xa tampouco, son 15 días, pero a mí ainda así dá a impresión de que foi moito máis tempo, verdad? Moito máis. E vamos a pasar eso, vamos un pouco a intentar facer memoria de todo este tempo, pero claro, ti ahora mismo ves agora, despois de actuar no surfing, Sí. por segunda vez, Sí, con señor. banda, Con banda, sí, señor. que claro, viñeches con María comezando en dos primeiros pasos. Sí, no surfing eu creo que tocamos con todos os formatos. Eu solo, con María e Clara, e agora fixemos o concerto con banda. Sí, a verdade é que eu creo que é o único festi de todos o que fomos con todos os formatos. Sí. E claro, a diferencia, pues, aínda volvín a ver fai pouco unha foto que ten ali Joseño na oficina de Ernie do primeiro surfing ao que fun tocar, que foran dos últimos bolos que fixen eu solo, era xuño do 22, claro, e foi das primeiras veces, se non foi a primeira, que me tirei ao público, entón estaba eu como tensísimo nesa imaxe, acordo perfectamente dese bolo, que eu, joder, había moita xente cando aínda era o escenario do outro lado do río logo, acordo me estás tocando ali e dicir, que burrada de peña tal, claro, ese concerto era eu solo, literalmente, co sampler, aí caixa de ritmos logo, tal, e pa diante, claro, en comparación con ahora cambiou bastante o asunto, claro, sí. Sona un pouco romántico que vou decir, quizáis, pero primeira vez que te presentas con banda, Teatro Colón, onde actuaches ti solo tamén. É verdad, sí. Surfing de Lérez, Sí, un dos últimos sitios onde actúas ti solo, te presentas con banda. Claro, facendo ahora un pouco un resumen rápido de todo este tempo, hostia, cando empezaches a primeirísima vez con esto, había un mínimo na túa cabeza que dixese vas a chegar a este punto no que estás agora? Xa, boa pregunta. A ver, sí, en tanto que eu sempre digo que, eu empecé a facer cousas así en formato máis electrónico, a ir eu solo e tal, por pura necesidade, non é que eu sempre o digo e repítome tamén moito con isto, pero é que é certo, eu non teño aí coñecementos de electrónica
non son, por exemplo, como van ser Cernadas e White, que son xente que sabe de electrónica, e son como se foran músicos de jazz, pero da electrónica, son xente que controla moito e que ten aí un universo sónico dentro da electrónica, tal. Eu, si cheguei a algo parecido a ese universo sónico foi por necesidade, por casualidade, porque empecé a facer temas eu solo, logo veo o Covid e apetecíame tocar os temas de Grande Amor en directo e non era viable logo montar unha banda a moitos niveles, aparte que eu son bastante de que non parezca, pasei un que cousas conservador no sentido de costame moito dar o paso de dicir, de cando pasei de eu solo a Vir María xa me rayaba porque digo, a xente vai deixar de gustar porque xa somos dous, e cando entrou Clara digo, a ver se vai molar ahora sendo tres, e agora coa banda tamén é como, bueno, pero pouco a pouco, non por nada, xa porque me costa dar así ese salto. Entón, a ver, pensei que pudese, sí, porque era perfectamente plausible logo. Tamén é certo que tampouco é que iso viñese acompañado de, quer decir, non é eso, que de repente nos pasase unha cousa así, un petardazo como ultra ligera, ou grupos así, que de repente fan 8 rivieras, non é que digas tú, Dios, empecé aquí desamparado e agora estamos con a banda facendo un WeThink. De feito, eu creo que cando iba eu solo non é que tivésemos máis público porque, jolín, fixamos cousas máis grandes despois co paso do tempo. Iso sí que é certo que foi progresivamente medrando o proxecto, pero creo que sí que había unha mínima vontade pop no proxecto e un apego pop que a xente que se perdeu ao ir entrando máis xente, verdad? Entón, non sei, é curioso, o sea, sí que me costaría pensar, sobre todo o que pasou polo medio, de ter dado tantísimos bolos, xirado tanto por aquí, logo empezar a xirar tamén moito polo territorio español e tal, pois sí que, home, costaríame pensalo, sí. Pero mira, acabas de decir unha cousa que igual a xente pode dicir, hostia, pero por qué? O feito de que es un pouco conservador e te costa ese cambio, porque claro, o que dende fora, por exemplo, o tema banda, eu creo que a gran maioría, que a xente que falei, todos coincidimos en que era algo que en algún momento tiña que darse, igual que a chegada de Clara, igual que seguramente a chegada de María, todos son cousas que se tiñan que dar, e creo que toda a xente o vemos, pero claro, eu entendo o teu punto de vista, porque ao final é como, vale, estou eu solo, hostia, a xente está vindo os concertos, a xente está falando de mí, estou funcionando, claro, é meter unha persona máis, xa vai a cambiar un pouco o concepto. Son cousas que ainda que a priori funcionen, claro, na mente de un, cando a cousa funciona, calquera cambio é difícil. É curioso porque é que ni siquiera é que sexa por tan funcionar, quer decir, non é que digas tú, Dios, por lo menos non é o resorte que me salta aí na cabeza pensando neso, que digo, buah, que isto está funcionando como un tiro, a ver se se perde eso. Non, simplemente medo a que vaya mal, pero non por decir, vou perder unha posición aí super guai que teño, super... Non, é porque de primeiras, pois sí, non sei, cóstame, pois igual que tamén empezamos a levar a Tere facéndonos as luces, pois fíxonos a Capitol aí atrás, vainos facer os bolos con banda agora no este verán, e a miña idea é que pois vai a máis eso, é igual que levando a Iago de técnico, que outro día, bueno, no surfing estuvo Juan, que non estaba Iago, pero todas esas cousas xa podíamos ter feito antes, ao mesmo tempo, non sei, é que a min cóstame, sobre todo creo que o máis me costa é xa non polo formato en sí de meter máis xente ou incluir máis xente no equipo ou tal, senón por dar coa xente correcta, eso sí que me dá medo. Quer decir, ao final todos os grupos, obviamente, pero no noso caso creo que en especial a dinámica depende moito de que teñamos un bon trato entre nós, que obviamente todo o mundo dice, no, eu quero traballar con xente que me levo mal, obviamente nadie vai dicir eso, pero quer decir que nós pois eso, pasamos moito tempo xuntos, gran parte da gracia que ten para nós, e supoño que para a xente tamén, o proxecto é que iso logo se reflexe e tal, non é que señamos, pois eso, como isto de cando se formou o Led Zeppelin, que eran 4 músicos que apenas se conocían, músicos de estudio que tocaban genial e congeniaron ben e tal, e pa diante, non tiñan por que ser tampouco amigos, aínda que desarrollaran a raíz de súa amistad, pero quer dicir que era un pouco igual. Claro, non é o noso caso. Entón, si que digo, buah, a hora de eso, de meter a alguén no equipo, pois sí, tes non reticencias, pero así como que dame... Sí, que pode romper un pouco esa dinámica pero non por romper, tampouco que digo, Dios, vai vivir aquí
el mal a asolarnos, sabes? No, pero sí que eu entendo, aquí ao falar con tantos proxectos, vendo como se forman e demais, toda a xente coincide precisamente un pouco en isto, non? É que non importa tanto que sexa o mellor técnico de sonido, nin o mellor non sei que, nin o mellor non sei canto. Que nese sentido, tanto Iago como Tere son buenísimos, nós como músicos non tanto, pero eles son pero aí moi está, pro, joder. canto mellor poñas o sonido das luces, vai se tapa outro. Home, claro. No, pero sí que é verdad que ao final é eso, que non ten por que ser os mellores en sí, senón que entren con ese bo rollo, con esa cousa que digas ti, vale, este entra novo, pero sigue merecendo a pena todo o esfuerzo, as horas de coche, as horas de prueba e todo o que hai detrás. Sí. De feito, mesmo, por exemplo, cando un dos primeiros, bueno, non dos primeiros, pero un dos bolos que fixemos este ano con Iago de técnico, claro, el viña de estar co Rapans o día antes en Barcelona, creo que era. Ese día tocábamos nós e viñamos facer o sonido a Rianxo, acabamos a prova de son en Rianxo, fomos ata Cans porque eu a cantar cos homens un tema con eles ali, tá? Acabar en Cans, volver para Rianxo, facer o bolo ás, non sei, 12 e pico da noite, unha cousa así, volver e tal, e el me dice, sí, veña, vou con vos, podíase quedar ali en Rianxo dormindo, pero dice, non, veña, vou con vos, tal. Dices, claro, que este tipo de cousas, claro, é complicado, o sea, se non xurde de ter un bon rollo, porque o Iago conozco xa de fai tempo e tal, e levámonos moi ben, claro, se non nace así, é raro que se dea. E si que é algo que estudios, necesito que a miña con o noso técnico vai a estar con nós en Cans, porque que tampouco estamos facendo nada especial, pero si que hai unha camaradería ou un algo que sí que mola que este, porque nós tamén temos unha aproximación, creo, nese sentido bastante naif logo a música logo, non sei, mola que se den este tipo de situacións. Molan porque ao final, claro, a música, os cartos que dá a música non son para vivir de millóns aos niveles aos que vos podes mover vos. Entón, claro, sempre digo, hostia, é que os cartos son os cartos, chegan, vale, podes vivir un pouco, non sei que tal, pero hostia, esas horas, ese tempo, eso previo de que estás de bo rollo, eu sempre digo, joder, que envidio de ter un proxecto musical. É o único, seguramente o único que envidio realmente ter un proxecto musical é esas horas de estar con todo o equipo, de esas risas, esas anécdotas e decir, hostia, é que coño, vou a tocar non sei onde, xa, vale, toquei, o bolo foi mellor, foi peor, pero hostia, é que me levo esta experiencia previa no backstage ou despois cas risas. É que de feito, eu dos maiores contrastes que noto de cando iba solo a agora é eso, a experiencia cambia moitísimo. Eu cando iba solo, acordo, me parte iba no meu coche vello que de feito que modera a irmá de Roberto Sobrado. Eu tocaba na banda de Roberto Sobrado antes, e Iria, súa irmá, bueno, ese coche iba a cambiar ou estaba xa medio para desguazar, e deron, a verdade que estou moi agradecido porque senón non iba a ter o daquilo un coche nin pa Dios, era un Ibiza do 99, unha cousa así. E por aí iba, por Galicia adiante, porque non tinha que ir para fora tamén co Ibiza ese, claro, solo completamente. Había fins de semana, eu acordo, o primeiro Porto América o que fun, que o día siguiente, creo que fixen Porto América xoves, venres Valladolid, sábado Madrid, unha cousa así. Claro, eu sábado a noite estaba en plan de, pero estou facendo a miña vida. Porque, verdad, solo completamente, ou estás solo ou estás no concerto diante de xente a tope tal, pero logo volves a estar solo. Entón, como un contraste loquísimo, e todo o que era o viaxe, todo tal, era unha animalada, era unha cousa de tortura psicológica. Eso cambia moito a experiencia. A parte aí tamén, digo moito isto, me repito moito, pero que é certo, jolín, que tuvemos moita sorte cando empezamos a ir os tres xuntos, Clara, María e eu, porque non éramos amigos de antes, nem nos coñecíamos de antes. Eu sí que, bueno, un pouco contradicíndome co que dicía antes de Led Zeppelin, no? Que eu sí que as coñecía a elas por separado e levábame guai con elas, pero non é que fomos nós un grupo de amigos previamente nin tal. Entón aí sí que foi das veces que fomos así máis inconsciente, que ahora penso e digo, claro, elas mesmo tamén o dicen, e digo, é que tú imagínate que non nos chegamos a levar ben e tal, isto iba a ser, o sea, acabábase o toque o rollo, porque que tería sentido, que, o sea, podía pasar perfectamente, era probable, e foi así todo un pouco, nese sentido sí que foi, non sei, algún tipo de inspiración divina ou de azar cósmico ou algo, que eso, empezamos a ir os tres e tivemos moita sorte que nos levamos super ben, e confinamos moi ben os tres, que podían ter pasado. É claro que hai veces que ao final pasas ao mellor 4 ou 5 días
todo o día, pero todo o día con esa xente, é como se fora unha excursión de fin de curso constante, que se non está todo... que ainda nos levándonos moi ben, eso, o cuarto ou quinto día estás en plan... Xa dicir, bueno, si acabamos ahora de volver para casa... Quero ir xa, home, si, hai fins de semana que son locura. O fin de semana, o último que tivemos o ano pasado, bueno, o ano pasado foi o ano que timos máis concertos na nosa historia, timos 55, que son, home, comparado cos grupos guiris que xiron por aí non é tanto, pero son bastantes, son bastantes. E o último fin de semana, xusto antes de Noite Boa, que creo que chegamos a casa o 23 de decembro ou así, que fixéramos Palencia, non sei se viñemos de Madrid, de gravar non sei que movida ou facer algo tal, e fixéramos Palencia, un día polo medio sen facer nada, e Santander. Claro, ao quinto día, volvendo de Santander, Clara estaba e dije, chavales, outra así é comigo, non contedes máis. Ainda con todo eso, é, claro, moi cansado, moi agotador, estás moitísimas horas ca mesma xente, además, eso, comendo xuntos, dormindo no mesmo aloxamento, moitísimas horas de furgoneta xuntos, entón, claro, ainda que tienes unha relación impecable, eso chega un punto en que estás cansado que estar solo, ou con tua familia, ou cos teus amigos, ou tal, pero aparte deso. Xa chigo, nese sentido, ainda tendo unha moi boa relación pasa iso, non me quero imaginar esos grupos que de repente se empezan a levar mal, ou historias que contaban de eso, giras dos Pixies por non sei donde, cando xa non se falaban, e guau, ten que ser unha animalada. É que eso, ainda que eu sempre o figuro, non? Ti, Oasis, por exemplo, non? Ti podes gañar moitísimos cartos por cada concerto, ter cartos para vivir 5 anos, porque esa xente seguro que cada concerto lles chega para vivir a hostia de tempo, máis alá de royalties e tal, pero claro, ti iso podes aguantar un ano, claro. 2 anos, quizáis, e concertos moi espaciados, porque eu me imagino ter que girar, como dis ti, cada fin de semana, 2 días, 3 días ou mellor durante 3 meses, ca xente ca que te levas mal. Sí, eu creo que ten que ser complicado, ainda que eso, poidas disociar un pouco ou dicir, no, asumo que é só pola pasta e tal, xa, sí, pode ser, non digo que non, pero eu creo que non sei, eu polo menos non coñezo, non se me ocurre un caso de xente que o montara ben, como para dicir, non me pasa ningún tipo de factura, eu sei que non me levo ben co resto do grupo, dormimos en hoteles distintos incluso ou que sexa tal, facemos a nosa vida, solamente tocábamos xuntos, bueno, habrá que, bueno, mira, os Ramones que non se falaban, Joe e Johnny non se falaron durante 20 anos ou unha locura así, e xiraban por todo o mundo xuntos, é verdad que iso ten mérito, eu parece unha pesadilla, non sei como se pode facer, pero supoño que se eres moi profesional, pois tamén habrá xente que non se leva ben, que traballe nunha oficina de administrativo, tampouco se leva ben cos compañeiros e tes que apandar, pero claro, o rollo de estar de xira, xa digo, como implica estar todo o día, porque no caso de que eso, miña irmá, que é profesora, se leve mal con compañeros, bueno, amárgate, home, jolín, é complicado e tal, pero bueno, dentro do, entre comillas, dentro do que tal, pues son as horas de traballo ao día, nada máis, que xa abondo é, pero solo eso, pero claro, se encima tens que despois ir para a casa no mismo coche que eles, estar na casa cenando con eles, era como, pero que tortura. Claro, porque ao final no teu traballo, pois depende como sexa, igual te levas mal, pero non estás todo o tempo, non coincides todo, claro, que ti faz unha función e tal. Claro. Mira outra cosa que dixeches agora, que non creo que se me olvide preguntarte, que, sobre todo cando estabas ti solo, pero imagino que tamén pode pasar agora, claro, ti subes ao escenario, o escenario creo que é un sitio moi perigoso, porque claro, ti te subes, faz o teu rollo, a xente te aplaude, a xente te vitorea, pero despois baixas a un mundo real, entre comillas. Como se gestiona eso de, tanto cando estabas solo como incluso, imagino que agora de, claro, te subes arriba, todo é maravilloso, a xente te aplaude, non sei que, e despois, claro, o resto de tempo, os días que non giras, eres unha persona normal, que faz vida normal, como se leva esa? Eu non te sabría dicir, que tampouco, pola miña parte, non é que haxa moita reflexión sobre eso, nin seña moi metódico nese sentido. Eu, de feito, moitas veces me pasa que cando estou no escenario en sí, cando máis logo a gusto estou, cando máis distendido, entre comillas, estou, cando me sinto máis cómodo, pero ao mesmo tempo, se estás no escenario, se tens como unha especie de
consciencia absoluta, non sei como dicirlo, sonar moi hippie, de, todo, sempre teño impresións de que todo o que sucede no escenario como que suma ao concerto ou ao show en general, ou todo ben, tal, todo confiado, e pareceme como que estou sendo consciente de todo e tal, pero tamén ao mesmo tempo creo que hai unha sensación aí como de medio irrealidade cando estou no escenario, porque eu logo ao baixar moitas veces me pasa que vexo stories ou así, digo, pero ser, o sea, non me sinto nada identificado con vexo, digo, ser eu, que movida. Tamén, que paséis moito a Clara e a María, temos falado bastantes veces, como que no momento, sí, non é que sinta, vale, vou entrar en mood escenario, vou cambiar o chip tal, pero supoño que pasará automáticamente, de forma inevitable, porque xa chigo, despois véxome e digo, ostras, que da. Pero non é algo, xa chigo, no meu caso moi reflexionado, porque é máis ben visceral. Para min, xa chigo, é que casi me sinto eso, máis relajado. Dicía nunha entrevista a Luquillo, que tamén manda cara estar citando Luquillo, pero é verdad, que dicía nunha entrevista que él realmente sentía que cando estaba interpretando era no día a día, cando estás a facer cousas pues normales de adulto funcional, que só o que se me dá mal, de verdad, aí sí que digo, claro, cando teño que falar con a gestoría, cousas da renta, ou que me cobraron de más na luz este mes, ou non sei que... Eso que te costa, eso que digo, eso que me parece unha locura, eso digo, como se fai isto, eso que me parece unha locura de dar gestionado eso, tal, así que me parece fascinante, pero logo no escenario eso é onde me sinto pues, relajado e a gusto. Non tanto como de son eu mismo ou non, porque ao final eu mismo, pues tú eres tú adaptándote a cada situación da vida, non creo que haxa unha esencia de ti que solo sale en X momentos, pero sí que me sinto eso, máis cómodo e, o sea, problematizo máis outras cousas que eso, vamos, eso de longe. A ver, si que te toque no escenario, eu creo que calquera que te vexa un único concerto sabe que ti te soltas moito, sí. te da igual contar casi calquera cousa. Sí, no escenario estou, xe chico, máis cómodo, eso sin duda, sí. Mira, por volver a seguir facendo un pouco así de recapitulación, claro, 3 discos no mercado, que ten narices, porque podía ter posto aí un deles e estado de corallaco. Pero tu vou pagar a veliña esta, porque está aí un pouco máis así. Estaba aí dando como máis luz tal. Tengo de corallaco, bueno, por lo menos teño alguén da familia, non? Que non teño que está moi guapo o disco. Dixeche antes que no Surfing que sonaron moi ben, Vou cambiar a pregunta. Familia Ernie Records. Toda, bueno, xente que estades agora, pero Ernie como entidade, como Josiño como entidade, para a túa carreira e para, bueno, o punto no que estamos, porque lembrome que revisaba a primeira conversa antes por a mañán, así un pouco por riba, e dicías ti, joder, que se non fose por Josiño, que non tenes conseguido tantos bolos, que a cousa tal, seguro. E aquela pasou todo o que pasou agora. Que significan para ti? Eu sigo pensando o mismo, eu creo que a verdad foi moi non sei como dicirche, tío, tamén é que hai veces, eu non son creo que nada místico nin tal, pero sí que hai veces que digo, joder, sí que parece que se alinearon aí os astros todos no momento concreto, pues por exemplo eso, como no caso de atoparnos María, Clara e eu, ou de atopar a Jaco, que curra con nós de produtor, que xa fai un par de anos que estamos currando moito con el e entendémonos super ben. Casos así, sí que digo, sí que parece que foi algún tipo de, sí, non sei, intervención divina, de que como que veo a alguén guiarte e dicir, no, aquí. E no caso de Josiño eu interpreto tamén así, o sea, foi logo eu coñeci no raíz de, bueno, xa sabía que existía de antes, logo de que toco con grupos dende que formamos o Ayatolá, que empezamos a tocar por aí adiante e tal, e xa sabíamos que, jolín, que era Josiño quen levaba pues, a Niños Mutantes, a Novedades, bueno, Hollywater, máis grupos que tocaban por Galicia, logo, ao mesmo tempo que tocábamos nós, moito máis tochos que nós, pero quero dicir que sabías quen era Josiño e sabías que existía esa figura. Eu coñecino máis, empecé a currar con el logo, a raíz se deu Rodi de Chicho, bueno, de Chicho con Ortiga logo. Empezamos a traballar xuntos daquela, xusto cando chegou o COVID, sí, no 2020. Si, eu creo que por como son eu, por como é o proxecto, por tal, é que
son tantas anomalías xuntas na carreira de Grande Amore que eu creo que se ese proxecto non levara a Josiño ou si, non estivese desde o principio en Erni, non teria existido, non teria sentido. Creo que tamén axudou, bueno, sempre digo tamén, o do Covid logo, no sentido de que, pues eso, era un grupo de que era moito máis fácil movernos a nós, que de repente se quixeras levar a Fridonia, que tuvera un motor, que son 500.000 personas, pues claro, obviamente, era máis fácil que fan un ciclo de algo en Padrón, ou en Vimianzo, ou en Lugo, pues que vaya un de bueno, é máis fácil. Todos de distintas zonas ou número tal. Atribúyolle, logo, o 100%, digo totalmente en serio, non é por ser aquí Guardiola ni tal, pero o 100% de como foi o proxecto, a nivel, logo, extramusical, a nivel de circunstancias, foi todo gracias a que iso, que ao principio era moi fácil de mover, e a que o levara a Josiño. Eu penso moitas veces que, eso, se mañá, pues, pecha todo Josiño, e se quere dedicar a pintar cuadros impresionistas, pois home, terei que fazer o que vai podendo para seguir dedicándome a isto, ou intentalo polo menos, ou pero sí que creo que a min personalmente costaríame moito traballar con outra persona porque si, non sei, enténdome moi ben con Josiño, enténdome moi ben, e incluso nas cousas nas que non me entendo con el funcionamos ben, quero dicir, por exemplo, el non é unha persona así moi, non é un manager moi intervencionista na parte creativa, non é nada intervencionista na parte creativa. Hai outros que sí, hai xente a que lle gusta que sí, hai artistas que necesitan eso, hai xente que lle gustaría que o seu manager fora así un esteta, non sei como dicir, sabes, que marcase o camiño. Sí, unha persona moi enterada de tendencias, de cousas ou de tal. Fálame desto ou este ritmo porque é lo que ahora lo va a petar. Sí, ou incluso só polo de lo va a petar, pois convierte unhas influencias musicales moi concretas que son as mesmas que as túas, e te interesa que tal, ou que está máis actualizado que a ti, entón interesa... Bueno, non sei, eu sei que hai moitos, logo, modelos de como levar un proxecto, pero, por exemplo, Josiño neso non é nada intervencionista. Claro, a min eso, gústame, concordo con eso, para min personalmente vexo que funciona, porque a min costaríame moito ter que lidiar con unha figura así, é dicir, xa é tan caótico o proxecto, porque é tan caótica a miña mente, é un reflexo deso, é tan peculiar, é tan extraño, que se encima eu tuvese que a xente que traballa no meu círculo cercano explicarlle, claro, pitchearlle cousas, eu non podería tamén por como son eu, daríame bajón, porque son moi propenso a eso, e diría eu, que va, desisto. Hostia, se lle teño que explicar porque non están convencidos, hostia, se non están convencidos... Sí, entón digo, pues quédome na casa xogando a Civilization, tío. Non paso nin música ni nada, paso porque desanímome rápido con eso. Nese sentido, Josiño non é nada así, eu sei, estou seguro de que tal como funcionou o primeiro disco, que funcionou dunha forma moi inesperada, xa digo sempre tamén, non é que de repente como se discos fóramos Coldplay, nin Rosalía, ni nada, pero, jolín, sí que funcionou... Pero empezou a sonar... Sí, funcionou moito mellor do que esperamos. E sería lóxico, esperable, pois, facer un segundo disco aínda un pouco máis popero, intentar facer colabos a nivel estatal con artistas que estén así jóvenes, medio pegados, fatal, para non sei que, e intentar xa co terceiro facer a quinta esencia deso, e foi a inversa, que tampouco quero crear, logo, ten que colgar aí unha corona de laureles por eso, pero que decir, é porque me apeteceu, porque empecé a descubrir música así máis escura e máis tal, e xe, vamos a fazer este rollo así máis, eso, máis extremo, non? E eu sei que, pues, entre comillas, polo ben de Josiño, a corto plazo tamén hai que ver en que sentido sería pa ben, pero que máis goloso, polo menos, sería ter medido o nome, non? Pero fai aí... Siga a liña, mantén aí un pouco... Claro, tenta facer un colabo con, eu que sei, con Luna aquí, non sei con que colabo, con tal, intenta pegarte ou fai algo así, tal. E nunca me dixo nada de eso, nin de portadas, nin de tema de fotos, nin de nada. El sempre, apoiounos en todo, non só apoiarnos, sino que sempre adiantou a pasta igual, eso, jolín,
que tampouco formos nós aí un grupo de grandísimos gastos ni nada, No, pero bueno. Pero eu vexo como esa aposta de alguén que non tiña por que apostar, porque ao final Si, non tiña no, por qué, porque non, tío, sobre plano non tiña sentido facelo. vas a sacar isto dicindo, mira, no, o sacas Claro, o mismo ou non, claro, e non o eso é, sacas, pois eso non. é, eso é, sí, sí. E toda a aposta, xa de cartos, xa de... Tamén eu vexo unha cousa de Josiño e dos managers, Sí, sí, sí. de cosas en general. Que claro, farallo os festivales ou as salas ou as festas ou non sei que, hostia, leva este proxecto, porque agora é máis fácil moverte, non? Porque xa... Sí, tal, sí, pero ao sí. principio como leva isto e claro, sale o segundo disco cambiado, no, pero aposta, bueno, Sí, pero sí, el sí, disco, de verdad, No, claro, claro. levo. Eu sei que hai promotores por aí adiante, por exemplo, o do WIC, o do Winter in the City de Segovia, que tamén era o de Badajoz, cando fomos tocar e fai pouco, tal. Sí que hai promotores que nos levaron por sacarnos Josiño, polo bon rollo que teñen con ele, a confianza que teñen en Josiño, de levarnos, moitos de dicir, previamente non me convencíades moito, pero insistirme Josiño que si aposta por el, xa verás como en directo van de convencer e tal, e logo quedar encantados co directo, gustarlles, dicen, guau, sí que é verdad, tal, que guai, guau, pois non fora por Josiño non vos traía, eso pasamos así de veces, jolín. Entón, claro, nese sentido nos, bueno, eu en concreto, aí tuve moita sorte, atopamos aí un moi bon vínculo logo Josiño Maseu, e claro, non sei como valería eu para currar con outra xente, porque pasa que, bueno, si estou aquí divagando moito, tú dime, pero Tú, esto es totalmente libre. pasa, hai un pouco unha relación así compleja dos artistas coa xente, digamos, da industria, porque creo que hai unha relación que de por sí está condenada á insatisfacción. Quero dicir, cando a época das majors que funcionaban os 80, antes de nada independiente ni nada, 70, 80, tal, como que moita xente clamaba al cielo por ojalá os artistas tuveran independencia e libertad creativa e tal, e non tuveran presos por de ter que facer hits ou discos que funcionan, ou sei que tal. Claro, logo que eso xa se foi progresivamente desmantelando, deixando de existir ese mundo, ese establishment aí fuerte e tal, claro, tes moitísima, a día de hoxe, máis que nunca, moitísima libertad, salen moitos proxectos que fai anos eran impensables, ou mismo mala gestión, grupos así, ou Alcalá Norte na forma na que funcionaron, que é complicado de eso, o cousa complicada de pitchar, complicada de vender e tal. Que pasa que ao mesmo tempo hai xente, eu entendo tamén, que quere solucionar. Eu quero eso, estar traballando con alguén que sea un pouco esa figura de AR e tal, ou de director creativo, como queres chamarlle, que si antes había moito deso, agora foise perdendo. Eu quero eso, quero a alguén que me desas direccións. E claro, que pasa? Que aí danse dúas cousas. Eu, por exemplo, claro, eu son totalmente fillo e partidario da idea, eso, da libertad creativa, da independencia do artista, porque me gusta eso, e gustan os grupos, eso, pues, gustame Sonic Youth, ou gustame grupos que pues, son totalmente fruto deso, desa filosofía, Fugazi e cousas así, que é moi complicado que tú lle vayas a un director creativo de calquera cousa e non, vou facer un grupo como Sonic Youth, e home, claro, claro. Dale valante, venga. Non existiría eses grupos se non fora por eso. Eu creo que o mundo creo que é objetivamente mellor existindo grupos como Fugazi ou como Sonic Youth que se non existen eses grupos. Entón eu, de por sí, tiro moito por eso. E tamén pasa que eu, jolín, vexo moita xente que supuestamente pues, da industria musical, supuestamente saben moito de música e tenche que dicir eso, ou lo que va a funcionar, lo que tal, non sei que, e logo son xente que tampouco escoitou tantos discos. Logo non digo por mal ni nada, pero sí, eu sei que hai moitas figuras como creativas que supuestamente che teñen que marcar por onde tal, e tampouco os vexo peña máis melómana, nin máis, non sei, é como... Non sei, non é unha figura que a min me genera especial simpatía. É que moitas veces cando eu vexo a xente ou se comenta ou hai artigos ou tal de cousas que van a funcionar ou non sei que, ou hai que facer isto, e eu digo, hostia, hai moitos exemplos, acabas de nomear ti, por exemplo, a mala gestión ou Alcalá Norte, proxectos que a priori dirías ti, pois igual isto non vai a funcionar porque mira lo que está sonando, mira lo que non sei que, mira lo que escuchan os chavales, e precisamente mala gestión cos chavales onde está funcionando, e a priori dirías tú non, porque os chavales escuchan el urbano e non tal,
E ao final, eu entendo que hai unha serie de cousas ou de estándares que son a priori por onde hai cousas que van a funcionar máis ou menos. Pero sempre vai haber este tipo de proxectos que se escapan un pouco do que 4 tipos aí arriba nunha oficina que, como dis ti, escoitan a música da súa discográfica e non escoitan nada máis, igual, ni sequera da súa discográfica, que dirían, no, estes proxectos non, e sin embargo, joder. E ao mesmo tempo pasa outra cousa tamén que me leva a min a contraria logo, que é que é certo que hai moita xente que por como é esa xente a nivel creativo, sí que non lle vería mal, pois un pouco ese contrapeso de alguén dicindolle, no, isto ten que ser así un pouco máis potable, ou máis refinado. Sí que esa presión, por outra parte, esa presión sí que axuda moitas veces a facer unha obra mellor. Entón, claro, é que está sempre esa relación tensa. De feito, no libro este de Hitchcock con Truffaut, que entrevistaba a Truffaut a Hitchcock, el dicía, eu durante moitos anos traballei con David O. Selznick, que era un mítico produtor americano de cine dos 40, e durante moitos anos traballei con el, eu odiaba a muerte, porque tipo, eu dicía, quero facer esta escena de X movida para eu que sei, Rebecca, ou para non sei que película estaba con el Rebecca, non sei, bueno, da igual, quero facer isto, e tipo dicíame, no, tens que facer mellor esta outra. Eu dicíalle, no, esta outra que me dices, no, vou refacela como total. E desa tensión e dese debate acababa chegando a puntos moito máis interesantes que se el fixera o que lle salía de primeiras. Entón, claro, eu son consciente de que eso pasa, jolín, estou seguro que hai moitos grupos que me gustan que foron beneficiados deso, pero ao mesmo tempo tamén son conscientes de que a min, de forma innata, non me sale respetar ese tipo de figuras. Non é por mal, nin por tal, pero porque, bueno, sí que me parece que do que tú tes na cabeza o que realmente queres comunicar e tal, darlle explicado eso, xa digo, sobre plano a alguén é moi complicado, e en según que proxectos máis aínda, como creo que é no caso de Gran Amor, que é bastante extraño todo. Entón, claro, tú dependes de que esa persona teña no mismo mood que a ti, comparta referentes, comparta visión, comparta tal, e este disposto a apostar por eso. Non sei, hai como toda unha marabunta aí de situacións, se eu non creo que haxe unha resposta correcta, nin unha relación boa. Es verdad, que é o bon? Ser independente creativo 100% ou estás traballando con alguén que te está exprimindo, pero en base a exprimirte, a apretarche, tú tamén sacas o mellor de ti e faz cousas objetivamente mellores. Claro, creo que hai unha tensión, a mí sempre me acaba salindo a vena, pois eso, de artista hippie, de no, yo quero expresar mi voz al mundo, pero hai veces que tamén cunde o outro. Chico, no caso de Josiño entendo moi ben con el, porque sí que dá esa libertad creativa, e el confía moito logo nos proxectos que leva, e nunca che dice fai isto outro, non. Nese sentido eu, xa chico, congenio moi ben con el. Eso, delega moito a parte, toda, basicamente, creativa no proxecto. E a parte, el tamén foi quen nos abreu o mundo de certos festivales en España, sobre todo de Radio 3, que, jolín, foi un dos pilares do grupo desde o principio, que tivemos moita sorte, que nos puxeron moito ali desde empezar a Grande Amore, e seguimos sonando entre comillas bastante, non que tíamos todos os días sonando ali moito menos, pero jolín, sí que bastante e tal. Entón, eu sei que moita desa xente coñeceunos simplemente porque son colegas de Josiño, conocemos desde fai 1000 anos, e en plan, escoita isto, que se eu chego a mandar eu por Instagram a pues, non sei se o Patillas, pero como eu non conocía tanto de antes Josiño, pero a Virginia Díaz ou sí, que igual chega e non te o conocer nunca, claro, porque chegarán 500.000 cada día, e claro que entón nese sentido, chico, eu para min con Josiño aí foi desde o minuto a match. E nese match, nesa liberdade creativa, está ese primeiro disco, ese segundo disco no cal abandonas un pouco ese sonido máis pop, un terceiro disco que volves a rachar un pouquiño, volves a evolucionar, a cambiar o sonido. Entendo que tamén un pouco por lo que estabas escoitando, porque tu cabeza o pedía. Sí, ao final tamén o terceiro disco foi un pouco consecuencia lóxica de cando entrou Clara ao grupo, nós queríamos meter a alguén tocando a guitarra, pois porque nos apetecía meter máis
bueno, máis instrumentos e tal. Eu tamén empecé a tocar a guitarra en algún tema que antes non tocaba ningún. E, bueno, pues a raíz desa xira dese segundo disco, que tamén funcionou bastante, bueno, temos moitas datas con el, pois digamos, pues o terceiro disco molaba reflexar este sonido que sale no directo, reflexarlo nun disco. E o terceiro é o primeiro disco no que curramos con Jaco. Que pasa? Que aí a labor, digo sempre, parece tamén que é medio coña, pero que é certo, a labor de produción de Jaco foi tan fina, tan tal, que ao final o disco non acaba parecéndose en nada como era o directo, o sea, non refleja nada deso, porque está, jolín, ten aí unha produción eso, moi fina, moi tal, dentro do ruido e distorsión, pois ten unhas sutilezas que, non sei, eso non chegamos, eso nin pa Dios. Entonces, tuvemos que adaptarnos un pouco a nos ao disco, practicar moito para levarlo ao directo. E sí que, pues, sí que naceu, pues, de eso, estás escoitando eu bandas, pues, como Ministry ou incluso máis cousas de black metal ou así. Ao final é que a min tamén teño, pues eso, unha aproximación, xa digo, moi visceral, moi... Eu reconozco, eu creo que é a problemática eterna, do rollo, un pouco en relación ca anterior pregunta. Hai xente que eu entendo que fai proxectos máis pensados, por exemplo, Ghost. Ghost transmíteme que é un proxecto, joder, pensado, é unha cousa aí estudiada, moi ben feita, ben elaborada, toda a parte estética, toda a parte musical, todo conxenia moito, todo o lore que lle dan aos vídeos, todo, o sea, para min o Tobias Forge, o tipo é un genio, logo, o sea, é unha mente preclara, e encima é capaz de acotar esa precariedade, esa xenialidade e facer unha cousa, eso, cerrada sobre si misma, perfecta como concepto e tal. Claro, eu admiro moito eso, en parte supoño que admiro porque son o contrario, eso, a min sale a cousa pues, moito máis visceral, máis, eso, ingenuo de alguma forma, se queres dicilo así, de, pues eso, ao mellor, pues tú ves a portada do primeiro disco, non ten nada que ver ca música, aínda que, pa min sí, e fai gracia que non tiene nada que ver, pero non ten nada que ver, ten certo sentido, pero, bueno, quero dicir, como que as portadas relacionanse ca música a súa maneira, os vídeos tampouco que tuveran tan pensados nin tal de antes, todo acaba sendo pois porque mo pide así, é porque me apetece, é porque me fai ilusión, pois por exemplo o vídeo de Ontes foi moi malo, que queríamos facer un western ali en Freixulfe, Xaime Maseu, e que a portada fose unha foto da casa onde nací eu, da casa dos meus avós ali en Freixulfe, ou eso, de repente, pois, é unha colabo con Nacho Vegas, unha canción sin batería, todo tipo de cousas que che digo, pois ao mellor non teñen todo o sentido do mundo a nivel eso, comercial, e seguro que se dedicase os meus esforzos a facer unha cousa máis concreta iría mellor, pero despois a hora de poñerme a escribir ou de crear logos e tal, cóstame moito poñer esas limitacións, que de novo, limitacións que moitas veces son boas, jolín, eso é certo, pero sí, foi o de evolución musical de Grande Amore, pois foi un pouco polo que me iba chegando tamén en cada momento, cousas que iba descubrindo e que me iba apetecendo facer logo. Esa colaboración que nos velaste ahora con Nacho Vegas, que sí que é verdad que a priori, claro, sí, que pensas de ti, hostia, con que colaborará Grande Amore e tal, podes pensar moitos grupos, podes pensar artistas, podes pensar cousas máis tal, claro, Nacho Vegas. Claro, hai o contraste, e aí queda na canción, ¿no? Pero claro, queda o contraste entre o ruido, a caña, o a potencia que tedes vos, con esa parte de Nacho que ao final é como máis suave, por así decirlo, ¿no? Máis íntima, claro. Pero ao mesmo tempo ele tamén ten unha crudeza, é unha dureza, é unha, non sei, un salvajismo nas letras del, que a iso flipame, claro, ao final, pois sí que é certo que, pois tamén, outra cousa que digo sempre, que tú musicalmente podes conxeniar máis con moita outra xente, pero para mí iso importante é que a nivel humano haxe aí un algo. Nós conocímolo el penso que foi en Oviedo, fai xa 2 anos e pico, 2 anos e pico debe facer, nun bolo que éramos aí en La Salvaje, é super guai, con el coincido, moi guai,
non sei, como estas cousas instantáneamente, pois igual que con David de la Moda, eu desde que conocíamos de la Moda, foi unha conexión constante. Desto que falas con alguén e nada máis falas unha vez, diste, vale, non sei canto máis vamos a falar, non sei que relación vamos a ter, se moito ou pouca, pero sei que contigo vou a seguir tendo contacto. E foi, pois foi eso, tal cual, o de Nacho foi igual. Aparte que é, joder, unha figura que admiramos muchísimo, xa chigo, máis alá de que, obviamente, pues, musicalmente estamos nas antípodas ou non, porque Mantarrai, jolín, ao final ten relativamente algo que ver con Grande Amor aí nunha certa aproximación aí sónica e tal, pero xa chigo, foi que congeniamos moi ben con el e a idea veu de que cando estábamos ali no estudio, a Ane, que traballa en Osopolita, a Ane é a parella de Jaco, nada, díxome a min, tíamos a demo de Ti máis eu, pois aquí aínda pegaba a voz de Nacho, tal, por pegar, claro, sí, claro, porque non, e díxo ela, e tipo, que sí, eu pensei que iba en plan, estou moi ocupado, non podo. E aparte, te lo ibas a creer, ibas a decir, pues sí, vale. Aparte, estaba a punto de empezar a gravar xa disco novo, este que sacou fai pouco, xa leva tempo facendo e tal, e dixo, que va, nin pa Dios vai ser posible isto, era normal. E dixo yo ela, e o tipo sí que desde o minuto 1 a tope, e foi genial en todo o proceso, o sea, tipo super amable, super preocupado porque fora todo ben, pero por exemplo, cando propuxo de facer parte en asturiano da canción, dicen, bueno, eu pensei isto, facía ilusión, tal, pero se non o ves ben, tal, pero como, tío, eres Nacho Vega, chou dicir que non, a nada, sabes? O que queira, cambia todo, eu, joder, estaba nervioso, e de, aquí vou dicir eu a Nacho Vega, sabes? Pero en plan, pero de verdade, se non che cunde, tú dime, non sei que, tú como ves isto, grabando as tomas de voz, bueno, a ver, doblo así en grave, en agudo, tal, que che parece, tío, que eres Nacho Vega, sabes? Que che vou dicir eu? Canta, que che vou dicir eu de como cantar? Que, sabes? Claro, nada, a verdad que foi super guai, e con David foi igual, con David de la Moda, a verdad que estas dúas colabos do disco, super ben, que a min xe digo, o sea, cóstame dar eu o paso de pedirlle colabos a alguén, cóstame moito. Da mesma forma que, curiosamente, cando alguén me dice a min e tal, a non ser que non teña tempo de ninguna maneira físicamente, que seña imposible, sí que me gusta sumarme aos proxectos e facer cousas porque, jolín, paso ben e aprendo cousas e é divertido, pero tamén a min cóstame pedilo, porque dame, digo, eu que sei, se van dicir que si por compromiso, ou si... eu que sei, non... Si, vou meter en alguén, claro, que me vai dicir que non, como vai dicir que non, me di que si, pero por que? Ou que lle vou aportar eu a carreira del, ou que lle vai aportar a súa carreira a esta canción. Sí, a min, é un rayome con eso. Pero as dúas veces que rompimos esa barreira, que foi con... Eso, quando dice con Nacho, a verdade que foi moi guai. É que tío, o de rayarte... é o meu, claro. Que dicir, o sea, ti dicías antes que é máis difícil a vida adulta fora do escenario, a ti é difícil non encontrarte un minuto no que non te estés rompendo a cabeza. Claro, sí, no, eso é moi complicado, sí. Vai no bicho, sí. Xa non, claro, a esta altura xa non é nada que facerlle. Claro. Pero vea, dices, la colaboración de Nacho, son moi fan, primeiro son moi fan das colaboracións que surgen, porque sí, surgen por amizade, surgen por interese musical, puramente musical, e non me gustan esas colabos que creo que se notan moito cando é simplemente interés comercial de medios ou tal. E me gustan moito os colabos que unen universos aparentemente distintos. Claro, a mí sí, a mí tamén. Por exemplo, isto como comentei un par de conversas antes que esta, noutra, pero cando se xunta un cantautor cun rapeiro, como Andrés Suárez que se xunta con Nacho ou tal, ou con Raiden, que como me posa un rapeiro, a súa forma de cantar, me posa un cantautor que de repente te entra ca guitarra e tal, que como, vale, non pega igual, pero a min ese, cando está moi estudiado, ben estudiado e ben unido,
é como, hostia, que me estás metendo dos universos nunha mesma canción sí. e eu personalmente é algo que disfruto. Sí, a min mólame, é algo que me mola moito tamén, gústame velo, claro, máis alá de que ao mellor, pues eso, o que dices tú de colaboracións máis forzadas, a ver, que ao final se a canción funciona, quero dicir, eu non sei se Karol G e Nicki Minaj se levan ben, non teño nin idea, pero la Tusa me la como e digo, joder, este mazo tal. Sí, é verdad que hai cancións que... Hai veces que, pois podes, eu sí que penso como a ti, cuidado, sí que creo que é máis fácil que haxa algo interesante si nace, pois, dun interés xenuíno por mesturar así dous mundos diferentes ou por fazer algo co teu colega que nunca fixeche tal. Eu creo que eso, máis alá de con que, eu creo que o de por que motivos a faz é importante para ti e logo é para outra persona. O público o público igual, sí, é importante para ti, eu creo que é mellor para ti, pero logo sí que é certo que no resultado a mí sí que é verdad que me acaba gustando cando se, pois que dices tú, cando se unen mundos diferentes, pois por exemplo, esa que fixeran xa fai anos, Moby e Amaral, a de Escapar, esa a mí encántame esa canción, ou joder, a mítica colabo de a de Walk This Way de Aerosmith con Randy MC, dices, guau, efectivamente, chegas aí a puntos que de outra forma, claro, é complicado que en solitario se chegue. Si a min son as que máis me suelen chamarlo. Mira, ti non me vas fai un momento, decías, o bolo onde conociches a Nacho na Salvaje, que se non me equivoco pechou fai pouco por desgracia, que dei cas ganas de ir a esa sala, que xente de Twitter como Olga, que non paraba de comentar como, hostia, que quería ir, al final, pois, por non ter ido en ese momento, quedo sin eso, pero claro, Oviedo, Bilbao, Sevilla, Málaga, Madrid, Barcelona, moitas cidades xa fora de Galicia, moitos concertos xa fora de aquí. Que tal? O que levar por aquí, vale, estás aquí en Galicia e tal, pero levar a tua música por fora, ver como a xente vai reaccionando, como rompes teitos literalmente de distintos lugares. Sí. A verdad que vean, temos sorte porque xa digo, desde o principio, non tanto como ahora, obviamente, pero desde o principio sí que temos tocado fora, de feito, o ano pasado tocamos máis fora que en Galicia. Este ano por aí debemos ir, a par, máis ou menos. Eso, sempre funcionou e conectou cun certo público de fora o proxecto, que a verdade que nese sentido xa digo, temos logo moita sorte. Eu a verdade que noto, pues, obviamente, pues claro, non nos pasan en España por aí adiante cousas como a do Surfing do outro día, de estar tocando para tanta xente nun festi que se xunte tantísima peña para verte. Jolín, pues non, claro. Pero hai xente. Sí, cando vamos por aí adiante, jolín, eu flipei cando fomos a Badajoz en febreiro. Dos concertos que máis me marcou de tocar fora de Galicia foi o de Badajoz, porque había como 150 personas en Badajoz que eu non daba creer, eu non volou-nos a cabeza, estábamos os tres flipando en plan de, pero esta peña en Badajoz, tío. Si, ao mellor, pues, vamos a Toledo, sobre 100 e algo, eu cando fomos a Huesca, por aí andaba, vamos que foi algo menos, como 80, 90, que jolín, en Huesca non está mal, que tipo se de aquí, a ver, se xa en Galicia é difícil moitas veces meter 50 personas, xa non 100, para moitos proxectos meter 50 personas, cando vas fora meter 100, joder, eu vexo bandas que veñen aquí, mismamente Victoria, que vino na Conservera en Viveiro, que éramos 20 e pico personas. Eu sei o que para proxectos de fora que veñen aquí, o difícil que é. É que é complicado, é complicado. Pasa, cuidado. Si meter xente nas salas, jolín, é complicado, aparte eso, que bueno, jolín, ben, o vexo tamén, como está pasando con algúns festivales, que claro, ao final non é solo pagar a entrada da sala, é pagar a entrada da sala, que non tens que traballar o día seguinte, quedarte ali a dormir, as cervezas costan 4 euros, cenar costa 20 euros, quer dicir que a experiencia de ir tocar, o sea, de ir de público a un concerto, jolín, é moi moi cara. Entón, nese sentido, sí que, pues, é de agradecer logo, efectivamente, que se chegue
xente a verte, chinos nese sentido, tuvemos sorte porque en ningún lado, máis daqui que fixamos, que enchemos o Capitol o ano pasado e tal, non é que non vayamos facer ninguna sala de 1000 personas en Madrid, ni moito menos, pero, bueno, de momento, eu alégrame ver, sobre todo, que de momento sempre houve certa melloría, sempre foi indo un pouquinho máis, moi pouco a pouco, pero sí que noto dunha xira a outra, pois como eu de repente un dice, eu vinte no Canela, e a raíces empecé a seguirvos e trouxen o meu primo, eu vimvos en Barcelona na Paralel, e a raíz aí tal, como de ir así, bueno, pouco a pouco, logo, sachando e tal, sí, nese sentido sí que creo que pasou eso, sigue pasando logo, a ver, canto aguanta eso, pero que de momento pasa, sí. Que o que toca realmente neste mundo da música, non? Sachar, Sí, pelear e a veces vas a tocar a unha sala e hai 20 personas e ese día, bueno, pois igual non foi o mellor día en canto ao público, económicamente para o proxecto, pois lógicamente é o peor porque hai moito gasto, pero claro, hai que vivir esas experiencias tamén, unha para crecer como banda, sí, claro, outra claro. para que ese bo rollo do que falábamos ao principio, Sí, pues tamén se pueda forjar de, oye, pasamos un mal momento, pero hostia, o pasamos xuntos, venga, non pasa nada. E despois para valorar cando precisamente pois pasan cosas como a do surfing ou pasa que vas a Badajoz e metes sí. a esa cantidad de E, peña. e tamén para que tú mismo de alguma forma te des conta e valores que eso pode pasar logo. Quero dicir, é, é probable que che pase, pues, é probable que pegues un petardazo, é probable que nada máis empezar a tocar, como pues, a bandas por aí adiante, lo que coñecemos e tal, que nada máis empezar a tocar se che empece a ir genial, sacas un EP ou un disco que se fai super popular ao momento, entón xa empezas a tocar en recintos dignos, máis que dignos, ao principio. Iso, jolín, é probable que se pase é que nunca teñas menos de 300 personas nun bolo. Pero, jolín, tamén é moi probable, é máis probable, de feito, que non che pase eso. É que pois eso, des bolos para 20 ou 15 personas, nos cuales, obviamente, tampouco vou ser, que decir, hipócrita, decir, non, tú tens que... sí que creo que tens que darlo todo, de todas formas, si, por exemplo, eso, tío, en Córdoba tocamos por 12 personas e tireime igual e tal. Pero non o digo como de, no, aquí tens que estar agradecido á vida e de risas e super alegre e de que non veña naide. No, obviamente, quer decir, hai que ser un pouco sinceros nese sentido. Se hai 200 personas véndonos en Cornellá, vou disfrutar máis que se hai 10, jolín, obviamente. Obviamente. Pero creo que sí que está ben ese logo, sachar tal, por ver eso, que non pasa nada, porque haxe pouca xente un día, que é normal, que salgas igual dar bolo que te acostumbres, porque tamén me dou conta que ao principio puñame moito máis triste cando empezamos, por exemplo, a tocar Olla Tola. Cando eu vían 10 personas ou así, buah, eu estaba físicamente hundido, é moi triste, é moi tal, pero a medida de ir enfrentándote máis veces a esa situación, simplemente por puro, sí, por puro hábito, pois xa non é tan grave. Sigo disfrutando máis cando hai máis xente e cando hai moita xente que está moi animada e tal, pois xa é o mellor, pero como que vas ir perdendo, sabes, ese medo, non che parece que todo xa un fracaso estrepitoso se un día ir pouco a pouco tendo tomas de contacto con eso, creo que é moi necesario, jolín. Tamén o que dices tú, para mellorar como grupo, porque como te obrigas a facer aí uns truquis para animar a xente que non farías se no, porque o cerebro, claro, para iso, se non ten un problema, moitas veces non busca unha solución. Entón, claro, tú vas adaptando, estas son cousas que logo podes incorporar ao teu repertorio de truquis para cando hai máis xente. E tamén pasa unha cousa, que é que eu dime conta, sobre todo se no último ano e medio, cando hai pouca xente, curiosamente, é cando máis merchan vendes. Non sei se é porque a xente lle das pena, porque teña sentido, con razón, pero cando hai pouca xente, dices, hostia, pero, joder, que, no sé, a mellor a veces de ter tocado pois en proporción, eu diríache que fixamos máis pasta de merchan, ao mellor, o fin de semana que tocamos en Palencia e Santander, que na Capitol, en proporción, a niveles absolutos, non, obviamente. Claro, pero en proporción sí, porque non sei se é porque claro, a xente mete ali e que non hai moita xente, eso dá algún tipo de pena ou vete desamparado, pero que vendese máis merchan cando hai pouca xente. Eso é un consello que daría á chavalada que non desistan pues creo que un pouco de pena sí que ten que ser, sí que porque, por exemplo, fai uns
par de meses, creo que foi, vin a uns asturianos, a querida Margot, na Mardi Gras. Un pouco que coñecín facía moi pouco, Xavi Iglesias, o fotógrafo, díxome, vai a velos que son divertidísimos. Esa tarde comprei entrada, chego ali a Mardi Gras e dime así na porta, dime, vas a estar en familia, hai entradas vendidas, 7 entradas, cada tú a 8 tal. E eu, bueno, será tal. A ver, cos chavales, despois falei con eles, falando con eles un montón de tempo a acabar, empezaron o bolo hundidísimos. A mitad viron que estábamos, máis ou menos entramos aí no rollo, cantábamos e tal, acabaron o bolo para min, un concerto moi guapo. Todos os que estábamos fomos a comprar. Claro. Eu pillelles vinilo e unha camiseta. Tiña pensado pillar algo, pois a verdad que iba un pouco para ver o concerto, para que a miña entrada para ver o concerto e tal. Moloume. Deume pero, bueno, aparte de joderse esa furgoneta a semana antes, non sei que, claro, contaron aí a historia, pero se máis, non para dar pena. Fui como, hostia, que me molou o concerto, pues vou comprar o vinilo, hostia, pues vou pillar a camiseta. Quizás sí que foi un pouco, o sea, non foi como pena como tal, pero foi como, hostia, que me acaban de dar un bolo da hostia, joder, veñen de Gijón, joder, na furgoneta, eu sei o que tal, foi a Semana Santa e demais, hostia, coño, pues vou colleres máis, do que igual collería de outra maneira, porque aparte, igual tamén pasa moitas veces, acaba un concerto, teo, por exemplo, a Capitol, hostia, quero ir a comprar algo, hostia, que canta xente aí non me... Sí, claro. Non vou esperar, de outra maneira, pues, é máis fácil, si que hai un pouco de pena, e creo que vou esa pena, no sentido de que, joder, a peña que foi, conectou moi ben, e valora, e digo, hostia, pues, hai pouca xente, vamos a apoiaros un pouquiño máis, que creo que é interesante esa lectura. Sí, no, tal como dices tú, e aparte, jova, tamén é certo que hai veces que se dá un pouco o efecto ese de sabes cando dicían que hai un concerto dos Sex Pistols ao que dixera que fora media Inglaterra, era unha sala de 100 personas e como que 3 millóns de personas afirmaron haber ido, pois nos das un efecto que moitas veces non é directamente relacionado con eso, pero acordeimos da historia. Hai bolos aos que deberon ir como 20 ou 30 personas que logo durante 2 ou 3 anos atopa xente que dice, buah, conocimos en tal bolo, ou conocimos porque un colega meu foi a tal bolo, ou, hostia, a repercusión que tuvo ese bolo, que eso, que había 15, 20 entradas vendidas, carai, nunca contas ou nunca sabes, pois a mellor ese día que te está vendo tamén un tipo da zona que é promotor de non sei que tráete para as festas do barrio de non sei donde, porque te veu nese bolo e lle molou, e dixo, que pena que non haxa moita peña, tal, a ver se os trago pa... Eso pasa, jolín. Logo, que nunca sabes que che vai deparar un concerto, jolín, claro. O bolo máis pequeno, é o que dicía, hai un promotor de algo, hai incluso, isto para xente que non teña discográfica ni nada, un bolo calquera, pequeniño, pode estar un Josiño David ali, e de repente decir, hostia, este grupiño, mira que guai, hostia, que mal, hostia, vou dicirlle, sabes, se interesa fichar por min ou tal, porque nunca se sabe onde pode estar ese... Ou simplemente alguén que lle vai falar ben de ti a outro, e, jolín, esas cousas, eu creo que ainda siguen pasando, ainda que as redes teñen moitísimo impacto e son moi importantes a hora de dar a coñecer un proxecto, de promocionar un proxecto e todo, eso sí que é certo, pero creo que ainda sigue funcionando o outro e ainda é, para min, o meu gusto, máis importante a largo plazo, eso. Depois unha cousa que pasa con vos, que pasa con Grande Amore, que me parece curioso e bueno, aparte se pode entender, como hai xente que é a raíz precisamente dos directos que se suma ao vosso universo, e a min isto é curioso, que eu teño coñecidos que din que eu non escoito. Sí, xa me contarás unha vez, sí. E sin embargo son xente que van aos concertos e se poden ir a todos, van a todos, que entendo que pode ser unha parte negativa, que a xente non te quere escoitar en plataformas e demais, pero que sepas que nos directos van a estar aí, hostia, está guapo eso. A ver, é normal, entendo, porque habrá, jolín, eu me dou conta que, nós tampouco que tiñamos uns números de Spotify loquísimos, pero logo sí que a afluencia a concertos en certas ocasións, quer dicir, se chigo, non é, jolín, en Badajoz, por exemplo, había xente, pero por cada Badajoz hai 3 que non son Badajoz, e estamos falando que había xente que eran 150, creo que foron 4.000, quer dicir, isto todo en cifras moi relativas,
pero eu sí que vexo que hai un... Cando tocamos aquí nun festi, como foi aquí o surfing, ou cando vamos ao Porto América, ou o que sexa, o festival, hai unha cantidad de xente aí véndote que tú, se for proporcional, tens que ter moitos máis ointes. Estou seguro que hai xente que pues, non lle gusta, porque non lle gusta o estilo, non lle gusta o ruido que hai, a forma na que canta ou tal, pero si cambio no concerto, pues pasa ben, entra no concerto, divírtese. Eu creo que de eso algo sí que pasa. É, bueno, normal, quer decir, eu tamén me pasa a inversa, jolín, hai moitos grupos que me flipan, pero que digo, non sei, non sei se irá a un concerto. É que por eso as cifras moitas veces son moi engañosas, porque sí. Eu vin aquí a xente con cifras da hostia en salas como a Disfrutona meter 10 personas. Claro que... Entón, claro, que te escoito? Porque eu que digo, por exemplo, hai artistas que escoito 2, 3 cancións e pagaría por ir a velos. Pois seguramente non. Xa. E outros que non os escoito, pero porque ao final pues, eu estou escoitando... Sí, o tempo é limitado, claro. Eu estou escoitando cada día, outro día, miraba as estadísticas de Spotify, a semana pasada escoitei 180 artistas distintos nunha semana. Claro, escoitas moitas cousas, pues, igual non vou, e hai cousas que non escoito, en tempo, e sin embargo, eu a ti, por exemplo, a Rapans, o Novelouro, por decir así un pouco tal, igual non vos escoito en 4 semanas, pero mañán hai concerto voso e aí te vou de cabeza. Pasaba a min eso, pues, por exemplo, con Tributorina tamén pasaba moito, que é un grupo que escoitei moitísimo, pero ainda escoitando moitísimo, ao mellor efectivamente podía estar 2 meses sin escoitalos, que eu sei que os iba a ir ver o Armadiña ou tal, e ir de cabeza, e un dos alicientes para ir era que estaban eles. Si, eu creo que, a ver, o das cifras tamén xa se ten falado moito en contra delas, eu creo que xa está máis ou menos asentado ese discurso de que non reflexan nada, porque, joder, eso, Rebelión do Inframundo fixeron unha Capitol para pechar xira, outra Capitol o ano seguinte para empezar xira, as dúas cheas, e con tempo, ademais. É con tempo, sí, é un grupo que non é que teña 200.000 ointes mensuais. E eu vinos en Oza o ano pasado, a peña que había para eles, que me alucinou a cantidad que movían. É que eso... Non sei, as cifras, eso, pues sí, ten un valor pues, relativo. Eu entendo que ten valor, pues é un pouco, eso, la pescadilla que se muerde la cola. Ten valor porque tú dices, seguro que hai promotores que se fijan nesto e vanme levar antes, si teño 80.000 entre mensuales, que se teño 4.000. Claro. Ao mesmo tempo, todo o mundo ten máis ou menos claro que eso tampouco é pues, moito índice de nada, porque hai moita xente que é por pues, tes unha colabo con un artista tochísimo, entón tú tes 1 millón de oyentes mensuales que escoiten esa canción, non que te escoiten a ti, que saben que existes, ni siquiera saben que a tua voz está nesa canción, pero non é que activamente te escoiten, é que vayan a buscarte, é que tal. Pero claro, tú non deixas nunca de estar un pouco, dices, xa sei que non vale para nada, pero bueno, que bulte, mellor que bulte, sabes como mellor que bulte o número, aínda que logo vexas que non, é como que si algo que máis ou menos todos sabemos de forma velada pasásemos a conscientemente actuar en función de dame igual eso, xa non existiría, é unha cosa que existe solo porque tú crees que existe, é como unha roda aí moi tramposa, pero... E que é moi fácil o discurso de as cifras non importan, ou como me dixen eu, as cifras non tal. Está, claro. Que ao final é algo que todos, eu penso nas cifras tamén, entón penso nas cifras, me gustaría ou tal. Pero isto venme guai para ir encándose ao final da conversa, poñernos xa na época actual, nas últimas novidades. Vou deixar a capítulo para un poquinho máis adiante, pero en xente que non te escoitaba, que agora te escoita, que isto a min sorprendeume que flipas, porque eu teño posto unha canción no coche ou tal, miña nai era como que joder, tal, claro. Actúas no Colón para te presentas con banda. Foi tú, mai? Miña nai, miña tía e miña parella, que miña parella veuche no Ágora, saliu dali dicindo claro que é isto. Bueno, claro. Era o próximo concierto vas solito que no. E miña nai de... Sí. Se
salieron do Colón dicindo, sobre todo miña nai, que me dixo, a ver, vou dicir aquí que quede constancia, dille que me gusta como canta, que me gusta a súa música e que quero ir a un concerto dele outra vez. Joder, porque cando tocamos por aquí outra vez, está invitada, joder. Isto todo é real, que salieron de, hostia, que ben, vaya concerto, non sei que. Que guai, tío. Colón, banda. Sí, eso foi... quixemos facer... Eu xa fai tempo que tiña pensado facer un experimento así, porque ao final, joder, sei que me repito moito, pero que é certo, non sei, eu sempre o digo, pero é que eu veño desa tradición así máis rockera máis tal, e sempre me apeteceu, pois, probar a facer as cancións de Grande Amore con banda. De novo, que pasaba? Pois eso, solamente pillar así a músicos contratados que sean musicazos, pero claro, que vayan de tocar 1000 estilos distintos, tampouco os conozco nin tal, e isto, este é o repertorio, parecía moi frío, que quen o faiga é legítimo, joder, pero a min eso como que me de primeiras generaba certo rechazo por decir, claro, é que aí molábame que fose pues, un pouco pues, como pasou no caso de Clara María e eu, que tú estás aprendendo a facer as cousas po grupo, o sea, non de teño un abanico infinito de posibilidades, porque ao final cando tens un abanico infinito de posibilidades, claro, podes tocar todo técnicamente perfecto, pero a mellor non estar 100% comprometido con un rollo, pues como eso, os Ramones, que sempre digo que era unha peña que tocaban pues moi incorrectamente, se te pos en términos de virtuoso, en términos clásicos de virtuoso, pero claro, tú ponte a intentar tocar a batería como Marky Ramone, non dá, é imposible, o sea, é físicamente imposible. Entón, ten o seu mérito tamén, quer dicir, hai que chegar a idea, a como ejecutar tal, é moi complexo chegar a eso, de feito, por eso os Ramones son Ramones, e todos os que viñamos despois, non, sabes? Entón, bueno, pues estou liando, a min, eso, que me daba así un pouco de reparo. Que pasa? Ata que, pois, se concretou a idea no rollo de contar cos Bisi, que sí que é verdade que os Bisi, pues, bueno, Julio José, sí que é certo que son tamén son os todocampistas, de que tocan xenial e tal, e tocan moitos estilos, e pasa iso mismo, que te tocan con 1000 proxectos, teñen tocado con 500.000 proxectos, pero sí que de coincidir con eles, de falar con eles, pasar tempo con eles, sí que temos aí hai unha serie de grupos, hai unha serie de referencias, hai unha serie de rollo entre rockero, pues, tamén nos molan bandas de stoner en común e cousas así, que digo, vale, isto, aquí sí que pode... Podemos entendernos. Pode dar, sí. Entón, dixemos, pues veña, cando nos xurdiu a proposta de tocar no Colón, foi como, pues veña, vamos a facerse con banda, sumouse tamén Jaco, que, claro, o sea, Jaco, claro, non vai deixar a moda para entrar en Grande Amore, pero sí que ten tocado algún bolo con nós, jolín, é super divertido tocar con el, aparte polo ben que nos cae, polo bon tipo que é, pues, jolín, porque toca moi guai a guitarra. Entón nada, fíamos ese primeiro experimento, e quedamos ultra contentos, entón eu aí sí que xa viña tendo esa idea de atrás, xa me apetecía atrás, pero xa foi como, vale, temos que facer máis bolos con banda, e sí que o seguinte disco, xa o cuarto, vamos a facer xa con banda, e xirar con banda, e a ver que pasa. Gran parte tamén dese medo, eu reconozco, non é logo, non me escondo, gran parte dese medo era, sobre todo, económico, de dicir, claro, eu xa estou nun equilibrio curioso, improbable, anómalo, de estar podéndome dedicar á música, pois facendo o proxecto que faigo, que é bastante extraño, un grupo en galego que toca moito por aí fora, tal, dependemos además de poder tocar moito, gracias a poder tocar moito, é polo que logo nos dedicar a isto, pois, bueno, xa che digo que xa estamos nunha tensión constante, pois a nivel creativo, económico, anímico, é unha serie de improbabilidades que se xuntan moi concreta. Entón digo, claro, ahora de repente meter 2 personas máis, pois claro, encarece todo. Que eu por unha parte, sí que pasa cousas non son nada tacaño ni nada rácano, de feito, jolín, eu, que, bueno, logo, está medio mal dicir isto, eu creo, sin especificar, creo que, jolín, temos unhas moi boas condicións para a xente que curra con nós, tanto tocando como tal, pois non son nada rácanos, son bastante
hippie loco de venga, ¿Cuánto que? lo Toma, que sea, sí, dale. eso sí que non me é tal. Pero ao mesmo tempo, tamén, ao mesmo tempo que teño ese rollo así manirroto, tamén teño un rollo de... Sí, sobre todo un pánico a... vou acabar dormindo nun banco, sabes? Como que teño sempre esa tensión constante. Entón digo, claro, sumar dúas personas, non só sumar dúas personas, sino que agora sí que significa que vamos ter que levar sempre unha batería aos sitios, somos dous máis a dormir, a comer, quer dicir, parece que non son cousas que se notan, e a final de ano si diche 50 ou 60 concertos, carallo, notouse neste ou 60 concertos ese plus de talentos. Entón, era como, sí que me daba un pouco ese reparo. Que pasa? Que, bueno, pues por suerte, o proxecto vai medrando pouco a pouco, pues vamos tendo mellores condicións, creo que hai bastantes, por menos uns cuantos tirando bastantes bolos, os que sí que vamos por, jolín, unhas condicións boas, máis que boas logo, non sei como, pues sí, mira, vamos este ano a probar a facer bolos así, sí que, eso, facer a... ainda que seja catastrófico, que pode serlo, unha xira dun disco, sí que quero facela con banda, porque, jolín, fai moita ilusión, e ao final se posto nunha balanza e digo, bueno, a ver, que, por aforrar, é que non sei canto vai ser, por aforrar de ganar eu, é que non sei canto tampouco, porque non sei calcular eso moi ben en abstracto, sabes, imagínate que... Si non te vas a quedar con esa cousa de non o fago por... Claro, por X cantidad, claro, que imagínate que non te vai cambiar tampouco a vida. Claro, joder, que imagínate que eso, que dentro de 4 anos teño un fillo, ou eu que sei, ou pase algo, a miña mãe non pode mover unha perna de repente durante un ano, tío, que axuda, quer dicir, hai cousas que pasan que obliguen a deixar o rollo, claro. Non pode seguir eso adiante. Joder, porque eso tamén é unha cousa que, eso é así, logo, as cousas pasan, non? Os proxectos non só caducan, pues, como o documental de Héroes del Silencio, que dicía, no, Bunbury quería facer electrónica, experimentar, e os demás queríamos seguir facendo rock. Joder, pues xa é un problema, é unha cousa tal, pero a maior parte de grupos non se separan. Habrá os que sí, obviamente, hai nos que sí, pero hai cousas moito máis prosaicas e concretas que fan que acaben as cousas. Entón digo, joder, vou mir desta run, así en términos de videoxogo, tamén co pesar de dicir, non fixen un rollo con banda tal, porque por poñerme a Marrategui, pues eso sí que lo queremos facelo, e aparte que co resultado estamos moi contentos, joder. Por exemplo, eso, a mí sempre me molou, de Cativa tal, molou moito o rock clásico, que chaman logo. De feito, cando cheguei a Santiago, temos recordado algún colega, eu presentábame como, hola, son Nuno, gusta o rock clásico, con da feito, claro, que así era. Bueno, sí, unha carta de presentación como outra cualquiera. Sí, está bien. Sí, pois, gustaba moito, pues, por exemplo, o míticos directos de Led Zeppelin que tocaban The Mule, que é un solo de batería de Led Zeppelin. No, perdón, The Mule é de Deep Purple, Moby Dick é de Led Zeppelin. Pois gustábame moito eso, un solo de batería, os solos de batería que facía Keith Moon e tal. Entón, eso, ensaiando e tal, dixenlle a Julio, tío, pois para a intro de Flor dun Día mola que fixes un solo de batería. Pois eu encantado, pois eu tamén. Entón, claro, outro día estábamos tocando e digo, pois me cago en tal, aquí estamos nun bola grande amor e facendo un solo de batería. E era como, sí, joder, é como... Claro que, ao final, a evolución do proxecto, sumase xente, e o que dicías ti, o proxecto, en algún momento, pode rematar, non porque non o queira a xente... Tiene sentido, ou por eso tamén, claro, sí. Ou por tal. Entón, sempre penso unhas cousas que lógicamente, aparte dos cartos, é moi importante para sumar o proxecto e demais, pero sempre, falo aquí, ou que alguén que está empezando, claro, eu sempre digo, opinión que dá alguén que non ten un proxecto musical, ni se juega la vida, ni el dinero en facer algo, pero sempre penso de, hostia, se empezas algo, en algún momento tens que tentar, e isto é aplicable á vida en xeral, facer o que pasa pola túa mente. Sí, claro. Se ves que as condicións se están dando, como en este caso de, quero comanda, pois, bueno facer porque depois, dentro de 15 anos, o proxecto acaba, e vas a estar na tua casa, pues, con os fillos ou con netos, ou que a tua parella, ou solo, ou que sei, ou no bar aí tirando na barra, nunha esquina, e dicindo, pois eu tiña un grupo, e iba a tocar, podía tocar con banda, e non o fixen, e agora xa la poder, e agora xa la facer. Porque depois sacas o disco, sigas con banda, funciona, guai, tamén ten unha cousa, unhas cousas boas, no teu caso pode ser de, vas con banda, se non funciona o caso, tempo de, pues pasito para atrás, e volvemos ao proxecto anterior, ou plantar xa todo o carallo, ou plantalo, pero o de volver para atrás tamén está, no. Oye, por que non? Sí,
A ver, eso, é que realmente, chico, sempre me gustou moito, joder, tocar en grupos tal, tamén disfrutei moito, ojo, de empezar a fazer o Grande Amor eu solo tal, tamén me cundeu moito, porque o cerebro tamén é así, tú sempre queres e idealizas o que non tes, claro, eu levaba Eso tamén é claro, desde os 15 anos tocando en grupos, pues de repente con 25 digo, ostras, carai, esta xente, vou fazer as cousas á miña maneira, e falo e tú anda que divertido, pero claro, cando xa levo non sei cantos bolos así, nese plan, eso, de repente dice, buah, molaba meter a alguén, entra María, buah, molaba meter a alguén máis, entra Clara. E claro, cando xa levamos, pues, eu creo que desde que empezou o Grande Amor debemos levar 200 e pico bolos. E dices, buah, tío, era non molaba tirar un batería, ou que dicir, dalle máis fuerte, ou máis rápido, ou espera, que vou contar un chiste. Sabes, ter xente, así tal, aparte que Julio José son músicos non son moi, son ultra virtuosos, son buenísimos, son moi bons. Eu no Colón, claro, sabía deles, o sea, sí, que sí, Manos Bici, o proxecto sí, coñezo, sí, sí, sí. nunca os vira actuar Sí, ni sí, nada. Entón, eu no Colón, máis alá de como sonaba o grupo en xeral, que sonou pa min ese día no surfing, como se levades moito tempo tocando xa arriba do escenario, porque foi como, pois o que digo sempre, perfecto, pois igual non sei, claro, sí, sí. pero sonou como, hostia, aquí hai traballo, aquí se ve que está moi practicado e tal, pois ese día, con eles dous, alucinei. Sí, sí, que son moi co seu bons, nivel, son moi o sea, bons. a batería, sempre unha cousa que últimamente me estou fijando moito nas baterías, era como, hostia, pero mira como está porreando eso, pero, Sí, sí, pero sí. porreando ben, non, Sí, non sí, sí, aporreando sí. mal, Sí, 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 sí. está porreando pero suena guai, e foi como, cojones. Sí, no, son, é que son claro, pásame con eles, como lle pasa a mítica xente que dice non subades stories de Luarca, non vai vir os madrileños, sabes? Digo, merda, teño que ter cuidado cando ando chupando tanto, non vai ser que acaben petando tamén os pobres de tanto curro. Pero, xa se boten de todo e tiramos ao maquinillo. Pero sí que, o sea, eu son dos, joder, digo honestamente, o sea, dos mellores músicos que eu vin na miña vida, e tocan, claro, que pasa que claro, levan tocando xuntos literalmente toda a vida, ten unha compenetración que flipa, solo estábamos no ensayo, solo con mirarse de según que forma, xa saben o que quer dicir un ao outro, como vai cambiar, como tal, e joder, para mí son peña que toca, eso, e digo totalmente serio, ao nivel de como tocan os grupos que a min me molan, sabes, quer dicir, pues obviamente, creo, con todo o que lles quero, creo que este yo que é enorme, claro, creo que non, o sea, iba a dicir, non creo que técnicamente sexan, por exemplo, eso, Julio Lopetegui, non creo que técnicamente seña peor que Bill Ward o de Black Sabbath, non o creo, o sea, non creo que como músico seña peor, claro, obviamente non chegou como concepto, non chegaron a un rollo de dicir, vale, vamos a ser o grupo que inventou o metal, claro, que é moi complicado, xa é o boom que o fixo, quer dicir, non estou comparando con Black Sabbath, obviamente, pero sí que a nivel de xa só de técnica, senón de bon gusto, de ejecución e tal, eso, para min, digo, esta peña, sabes, se nacesen 30 anos antes que a min e gravasen discos, serían os meus ídolos, serían peña que eu admiro desde fora, sabes? E iso non me pasa con, claro, cando nos vexo a miña Clara e a María penso outras cousas boas, pero non esa. Si que digo, que peña máis divertida, que guai, que risas, que pero non faz esa comparación. Pero non digo, claro, tocamos como Bill Ward. No, eso non o creo, verdad. Pero si, a verdad que con eles genial, o sea, creo que tamén son eso, cancións que se prestan a eso, a esa adaptación con banda, porque ao final, xa que non están compostas, xa ten un pouco eso en mente de, vamos a dar unha sonoridade electrónica, vamos a ver como adaptamos isto electrónico, pero sí que son ritmos e estruturas e tal que podían ser dun grupo de punk, logo. Antes de empezar a parte final, que te vou a preguntar por varios nomes concretos para que me fales dedos, vai en relación a esto que te dices agora, as cancións se prestan a esta adaptación, a darlles aí o sonido que a batería e demais. Claro, no surfing pasou primeiro a pena do primeiro bolo, do segundo bolo con banda, que ese xa no último surfing, que eu confío en que pase algo e se non é o ano que ven, pois todos os anos poida volver. Claro, máis alá deso pasou outra cousa, outro evento canónico que un colega que non foi ao surfing dixenlle, mira lo que te perdiste, que foi recuperar. Hombre, sí. Foi recuperar ese perdón. Mi némesis, esa canción, sí, señor. Sí, a xente gustoulle, a verdade que levámonos pedindo tempo, a verdade que é unha canción, esa, por exemplo,
pasa ao revés, creo que non se adapta moi ben ao formato electrónico esa. Teríamos que darlle algún tipo de volta tal para facela en formato trío, pero claro, con banda sí que entra sola. E claro, é unha canción que eu xe chico, pues, fixo gracia no momento no que a fixen, logo coñi moita manía, porque estas cancións que lle gusta tanto a peña e a ti tampouco, que cada día é canto máis sube de un lado, máis te baixa tal cual. Entón dixo en plan, buah, que pereza de canción non vamos a facer nunca. E levaba a xente pues, pedindo e tal. Aparte, claro, coincideu que saleu en saleu na serie esta de Gringo Hunters. Entón houve peña que o ben a descubreu ou a redescubreu por eso, que facía máis gracia de, pero toca esa, joder, que sale un rollo de Netflix, non vas tocar. E en plan de, uff. E nada, ao final se recuperámola. E así que, digo, vale, a ver, non paso increíblemente tocando, non é que diga, Dios, mejor día de mi vida, pero ves a reacción da peña e compensa. Claro, vamos, sí, é divertido, joder, sí. Claro, é que esas cousas eu sempre penso, non? Ti sacas unha canción, ti sacas os discos salen no momento no que a túa mente te pide que salgan, máis salen sonidos. Letras que escribes porque ese momento te pasa algo e tal. Claro, pasa o tempo, a tua mente xa non está neso, e cambiaches, evolucionaches, cambiaches, os problemas son outros ou non, ou desaparecen. Claro, según que cancións, según, como dicías ti, o lore que pode haber detrás o que provoca, claro, seguir cantando eso é difícil porque dices, vale, é que a xente lle mola, vale, pero que a min paso mal, entón ten que ser moi difícil, claro, que agora, pues, solo son, entre comillas, 3 discos, non son 100 cancións, nin nada, pero claro, ten que ser difícil defender algo co cal ti sabes que a xente lle mola, pero ti non estás 100% cómodo. Pues mítico que decía xa ao final da súa carreira Robe en entrevistas de, claro, que a xente quere que eu siga tocando Del Toya, pero claro, Del Toya fai 30 anos, eu estou noutro punto tal, eu, claro, ainda pensaba, vendose de igual, tú imagínate este home, o moi hasta o carallo que puido acabar de Del Toya, que igual tocou miles de veces, e tocar miles de veces unha canción que xa non estás convencido, ten que ser un claro, ten que claro, eu escoito e digo, tío, pues Del Toya é unha das mellores cancións da historia, xa, pa min, pero pa ele é esta puta canción que todos tocan carallo dela. Claro, é unha movida eso, é unha movida así. Mira, vou te preguntar por varios nomes. Sí. Os dos primeiros teñen que ver ca Capitol, Jofe, Tripping You, que algo que algún nome que che vou a preguntar despois tamén vai un pouco en relación, pero ti eses concertos primeiros, así de presentación, esa gira sobre todo por aquí, que levaches, os mal moitas veces chamados teloneros, que ao final son grupos que abren o concerto e tal. Porque claro, Capitol, Jofe, Tripping You, dos proxectos que non se prodigan tanto por aquí, Tripping You sí que fixo despois un par de concertos. Sí, Jofe era o primeiro bolo en Galicia. Jofe era o primeiro bolo, eu non o coñecía tanto, e salín de ali dicindo, me cago en Dios, te veo escoitar máis. Despois outro día no surfing foi como, vale, este bolo teño que verlo sí, é que aparte é divertísimo o bolo del, sí. Claro, que che levou a ti a unha data tan especial como esa compartilo con eles? Pois precisamente eso, o feito de dicir, jova, estas bandas, pois molaríanos que nós ir de público a un bolo deles aquí, logo, tamén nos parecía que era pois, un aire fresco logo, tanto para nós como para o público, e de feito a xente, que eu sei de xente que veu por velos a eles, marchou cando empezou nós. De feito había un par de rapazas que estaban ali, creo que estaba Clara vendo, era Clara que foi a Xaime, non me acordo que año pasou, que estaban vendo o bolo de Jofe, xa era un bufo, pero ahora nos vamos, que fora de é que claro, xa nos vieron ver 500 en plan de perezón, vamos, pero que foron, bueno. E aparte, jolín, son colegas nosos, son peña que mola moito en directo. Sí, non sei, quedamos moi contentos da experiencia, a verdad, creemos que a peña respondeu ben a eso, e joder, tamén fai ilusión, pois eso, o que dicía Jofe de primeiro bolo que fixen en Galicia foi con vos, e como, pois que guai. Outro nome dese día que eu puxen un tuit que eu creo que non vos etiquetei a ningún, creo que todos os bichedes, e despois sentíme mal, porque foi como, hostia, o sea, que foi que para mí a gran protagonista desa noite que foi Isabela. Jofe deulle a me gusta, tal, despois, claro, dixe, bueno, espero que entendan que o que quero dicir, no, porque a veces son moi rayos, foi como, que va, digo, vale, se para toda parte de novo, digo, pues estes espero que sí, joder, Sabela, que Sabela é unha leyenda, joder, sí.
eu falaba con Mario días antes, me contaba, bueno, me contou ese día, antes do bolo que iba a subir e tal, e eu dicía, pero, como está? E dicime, bueno, se está todo o día tranquilo, non sei que tal, que se queda a poñer disfraz, non sei canto tal. Eu estaba con ela ata pouco antes de subir, ali ao lado. O sea, Eu había cantando tal, como un concerto normal, de repente sube aí ao escenario, e para min realmente que se roubou o show por a súa actitude como Sabela é increíble, que é mi hábitat natural. Sí, é que eu pásame con Sabela como lles pasaba pues eso, Obi-Wan que no había Yoda con Anakin, es el elegido, el que traerá el equilibrio en la fuerza. O sea, Sabela é increíble, eu creo que hombre, pues igual nunca quere facer nada musical nin tal, a vida leva por outros camiños, pero jo, creo que ten un talento, ten un algo aí, non sei tampouco como concretarlo en palabras, pero ten un algo aí sobrenatural, que é unha cousa que eu non lle ves a naide, jolín, ten 9 anos, a ver, estaba ali no escenario como se fora seu, mas tampouco tinha que fazer moitísimos aspavientos nin moi tal, para que non podías parar de mirala, cantou a canción enteira ao toque sin perderse ningún momento, o sea, era como si tú, buah, tío, isto, joder, eu tuve con Sonia, con Mario, con ela, no bolo de Rebelión do Inframundo de fai pouco na Capitol, e sabíase todos os temas, o sea, sabese é unha cousa que tú, buah, que esta cativa, non sei, home, se chico, igual nunca fai nada desto, vamos, perfectamente pode vivir sin facer nada desto, pero si realmente quere e cunde tal, eu creo que, o sea, pode ser non sei, unha cousa espectacular porque vese que ten eso, maxia, non sei como dicilo, é hipnótica, o sea, eu ese día foi totalmente hipnótico dela, ou noutros bolos nos que coincido con eles e a vexo cantar, e depois eu alucinaba porque, joder, eu non me prodigo moito de cara ao público facendo isto, pero poucas veces que fixen algo de cara ao público, eu aquí podo estar falando contigo sen problema ningún, cando facía Twitch que xogaba co camión e facía mierdas, me vían 100 personas e a mí me daba igual, eu dicía gilipolleces varias, pero eu lembrome fai 2 anos, fixemos un acto dunha sesión de barbudos no que estuve eu no Monte do Gozo, un acto benéfico e tal, que viñan barbudos de todo o mundo, houve actuacións musicales, estuvo Elena Gea e varios aí, e eu presentei o acto. Dixeron, tú que haces cosas musicales, dale, claro que sí, joder, claro que sí. Primeira actuación, actuou Paula Ferraz, había 20 personas solo, non había moito máis, xente estaba no outro lado e tal, eu vime dentro esas 20 personas e non era capaz de falar, costou. Xa, normal, claro. E claro, eu vexo a Sabela subirse na Capitol, a Capitol chea, como se nada, e baixar como, bien, era como, Sabela, que acabas de cantar de personas, e estás como se fose o máis normal da tua vida. Que Sabela é increíble. Chegará onde chega, fará algo, non fará, pois a saber que claro, ao final ten 9 anos e a vida e a mente moito cambiará, pero sí que hai algo aí que diste, estou seguro que se me faz un proxecto musical solo por a túa presencia, por como tal, vas a enganchar así. Sí, vai ser especial, seguro, sí. Máis nomes relacionados tamén con esa apertura de concertos, Fractura, Jade 4. Sí, señor. Ese bolo que fun a ver eu a Lugo. Tú estabas recién foi o día lesionado, ¿no? Foi o día seguinte de joderme o hombro, que aquí hai unha historia aquí, por si que vai a ver esta conversa, volvo a pedirlle perdón ao meu colega David Suárez Común, porque eu jodime o hombro esa madrugada, eu levanteime e aí está o hombro jodido, isto. Sí, un golpe. Este es el golpe, non pasa nada e tal, e teñamos as entradas. Dixome, pero é que non vamos. No, como non vamos aí, joder, está grande amore, mola moitísimo Fractura, eu tiña ganas de ver a Jade 4, isto hai que ir, vamos tal. Me levo o coche. Joder, non pasa nada. Pa ali, máis ou menos, iba guai a cousa. Chegamos ao bolo, eu xa chegar ao bolo, depois de conducir e tal, o hombro, xa tal. Vimos o bolo, moi guapo o bolo, e pa volver, me levo o coche. Creo que non me duele tanto. Autovía Lugo, Coruña, eu cambiando as marchas,
ca man esquerda, porque non era capaz de cambiar as marchas. Saída da autovía para a terceira ronda que vas para o aeropuerto e tal, esa curva, imagínate eu agarrando o volante cun brazo co tendón roto, que non sabía que estaba o tendón roto, cambiando de marcha, ca man esquerda e meu colega ao lado agarrado así. Sufrimos, movida, sí. Pero bueno, eu fui ao bolo, vimos aí, eu gocei moito con Fractura, que non os vira nunca e non escoitara moito, con KD4. Tamén, un trío que o comentei de grupos distintos, pero que se complementou moi ben, porque foi como a transición de un pouco de como o máis suave de KD4, chega a caña de Fractura, de repente apareces vos que como que une ese punto intermedio. Sí, no, la verdad que guai tamén, ¿no? Nese sentido, tanto con Fractura, con KD4, como eso que dixemos antes de Capitol, como cando viñeron Monstro un día, Tetas Frías outro día a Mardi, quedamos moi contentos con ese tema, no? Na xira co tema de bandas que nos acompañaron, porque bueno, son todas bandas que significaban algo para nós, ou por ser colegas, ou por molarnos, ou por eso, eu no caso de Fractura era en plan de, como molaría tocar con Fractura, tío? Porque ao final, pois eso, estamos, un pouco lonxe no estilístico, pero tamén un pouco cerca, hai un tal, apetecíanos, pois eso, ou ben traer a Galicia bandas que non viñeran moito, como Tetas Frías, que son colegas nosos, ou no caso de Monstro, que lles dixera un día a Cibran, un día que coincidín con Ataques Camp nun fest e tal, e xa estaba un pouco pimplado, e xe, tío, como molaba que o Reunidas Monstro para un concierto e tal. E ele, pois sí. Hostia. Bueno, a tope, se os cunde. Pues ya está firmado ya. Sí, nese sentido tuvemos moita sorte, a verdad, de que se sumasen logo e tal. E nada, a verdad que é algo jolín, pues eso, que nos gusta, pois, poder aproveitar eso, que nos bolos en sala e tal, que tes un pouco máis de libertad, tú e control creativo de que vai pasar no bolo, que bandas van estar e tal. Aproveitar, pois eso, para tener bandas que admiramos ou colegas que queremos moito e é unha excusa para velos, que viñan a tocar con nos ese día, pois hostia, jolín. E agora, varios nomes á vez, pero que algo que casualmente pues pasaron por aquí previamente varios deles, como Apolo 18 ou Chisqueiro, que tamén as entrevistei, Lorazepam, Chisqueiro, Apolo 18, 3 de varias bandas que faz algo que eu o dixen nesa conversa e digo xora aquí, non é tan habitual que outros grupos, outros artistas nas súas contas compartan outros proxectos por forma de levar as redes, por lo que sexa. Eu cando vexo que un artista, un grupo dá voz a grupos sobre todo novos que están comenzando, é como, hostia, que guapo, non? Porque aproveita o altavoz propio para que outra xente se sume. Claro, proxectos que ti compartiches a súa música, as de Chisqueiro, xa te digo que están, cando viron que compartías o tema, emocionadísimas, e dixeron na conversa que non era unha canción en contra túa, vale, que non era en contra túa, que non pensases que estaba para ti, que casualmente, bueno, estás aí, pero que non era para ti, vale, que non. É que cada vez se va a pensar por logo, it hit me hard. Pero que guapo, non? Estas tres bandas, non? Por poñer, hai un reel que fixen con compañeros máis que comentaches ti, desta nova hornada ruidosa, pero guapa que se está facendo, pero eso, Lorazepam, Apolo, Chisqueiro e outras tantas, que guapo que se está facendo e, bueno, que te está molando ademais a ti. Sí, eu, jolín, alegro moito, dame como... Faime ilusión, logo, que salgan proxectos así, porque, che digo, eu daba má impresión, tamén xa teño dito un par de veces isto de que, bueno, todas as xeracións pensan que con a súa xeración se acaba o mundo, que empeza e se acaba ao mesmo tempo, de alguma forma, non? Como que vai ser el principio e el fin de la historia, vai ser cos da miña quinta, eso é inevitable pensarlo, pasei todo o mundo. Eu sí que tiña impresión, pois, por como era a situación, como a miña xeración pasou un pouco o circuito de, bueno, de festivals e todo eso tal, e, bueno, pues, pareceme probable que o que pasase fose que as bandas novas que salisen, que xa pensaba que non fosen bandas, que fosen solo solistas así de urbano mezclado con cosas, pop, urbano,
medio reggaetonero, pero que tamén pode recoller algo de tradi e tal. Que, joder, eu creo que hai grandes proxectos, que decir, Mondra fai, bueno, non, urbano non ten moito, pero quero dicir que Mondra é eso, é a hostia. Pero, claro, eu botaba de menos a parte, pois, os máis nois, máis, dicir, cago en tal, que eso, que pena que non haxemos cativos aí que queiran eso, ser Sonic Youth, sabes? Non por nada, senón por simple afinidade musical, ao final eu... Non por menospreciar lógicamente a outros, senón porque, claro, que queres escoitar ti? Claro, o que se parece ao teu, claro, o que a ti te leva, o que a ti o que a ti che leva, o que a ti che fixo facer música. Claro, vale, estabas de antes moi guai escoitalas, pero me molaría poder escoitar música nova. Eso é, claro, eso é. Entón, claro, sí que dicía, ojo, pues que... Bueno, que pena que se perdese un pouco esa tradición de bandas. E claro, de repente ves como van salindo, además como que ao mesmo tempo te vas enterando de como aparecen todos, eso, Loracepam, Apolo 8, Chisqueiro, uns chavales de Lugo que teño que escoitalos que nunca os vin ainda en directo, Flora se chaman, que teñen moi boa pinta, sí, que teñen moi boa pinta, e de feito coincidín con eles nun bolo de Loracepam en Lugo, e flipei con eles, xa, coas pintas que teñen e todo, fierme moita gracia, non gracia en plan cómica, senón de gracia de dicir, guau, que guai estes chavales. De identidade. Sí. Entón, claro, a min, jolín, alegra moito que salga bandas así, e jolín, pues, eso, pues fai ilusión ver, pues, eso, como dicir tú de Chisqueiro, ou como dixo un día Manu de Loracepam, que jolín, que se molaba Grandamone, pues para min eso, joa, é unha alegría enorme, porque que me reconforta el alma, no rollo de, guau, que guai, tío, que todo isto, porque hai veces que penso, jolín, xa chico, nós tuvemos moita suerte de poder, xa digo, dedicarnos a isto, tocar en moitos espacios de forma medio inmerecida, che diría, quer dicir que non é medio orgánico, non é, logo de, joder, por raro que é o grupo, está tocando en moitos sitios, pa moita xente, entre comillas, pero bueno, moita xente, sí. Joder, pero isto estará calando en alguén, quer dicir, isto estará lle gustando de verdade ou é porque simpático non calcar? Sí, porque fai gracia bueno, porque non? Claro, que é normal, pero digo, joder, isto, sabes, servirá para algo, isto que estou diciendo. E de repente ver que hai chavales que están facendo unhas cousas guapísimas, que son musicazos como os de Apolo 8, que son musicazos la virgen. É que son, o sea, uinos dúas veces a Apolo. É unha locura, sí. E en poucos meses, a primeira vez, claro, foi como guai, pero bueno, pero claro, guai, igual era o seu terceiro bolo. Claro, é que era o seu terceiro bolo. Claro, imagínate. Pero dende esa vez a siguiente pasaron dous bolos en a Mardi Gras, e cando os volvín a ver, foi como... Perdón. Sí. O sea, son desos mismos... O sea, e outra vez fora moi bo, cuidado, que non é... Sí, non, entendo, sí. Pero, foi como... Dixen yo, digo, é que unha Mardi Gras foi como, hostia, que aquí xa definitivamente vexo que hai non un diamante en bruto, senón xa un diamante que se está brillando e se está vendo en redes que está chegando moita xente a él. Sí, para min son xeniais, ¿no? O sea, pero literalmente xeniais de xenio. O sea, peña cun talento sobrenatural, vamos. Sí, non sei, a min, jolín, alegrame moito, se digo, é como que a moitos niveles alegrame moito que existan bandas así. Tamén porque me parece, non sei se isto por pura proyección miña neles, eles non son tan así a mellor, pero, por exemplo, ahora de ver como se comunican eso, Jade 4 en Instagram e tal, a nós fainos moita gracia, a Clara e María e a min falamos e dicir, que parecen nós, pero máis juveniles, sabes? Con máis ganas de vivir, pero parecen nós. Hostia, é verdade. Teño unha, non sei, a espontaneidade que lles veixo en tal, digo, como me mola, porque eu e a miña quinta, achacome a min mismo o primeiro, e a miña quinta tamén, o rollo de estar moi pendientes, pois eso, ainda sendo contestatarios co das cifras e co das redes tal, ainda estás preso deso, ainda estás un pouco preso dese rollo. Pero claro, eu vexo
cuidas un pouco máis de historia, vamos a subir esto tal, e cada 4. E sin embargo, eso, ou os de Lorazepam, que promocionan un bolo poñendo, igual cancelamos este bolo, se non tedes moi claro tal non veñades porque, que se dixéramos Rafa da produción, dice, tío, íbamos a dar un bolo con eles, me acordo onde, e a esa mesma tarde poñen, lo sentimos mucho por un problema moi grande que tuvimos, non podemos dar el bolo, se cancela. E chegan ali ao concierto igual e dixen, isto que puxestes? Era unha broma, joder. Eu, buah, tío, é que digo, así sí, tío, rock and roll. É que así, claro, así tío que ser. Cada cuánto teñen ese punto, bueno, máis... Sí, non son tan destroyer, claro. Non son tan destroyer, pero ese punto de... Supo que aquela cousa, me da igual e... Son genuinamente graciosas, joder. Pero Lorazepam sí que como... No, es que se acabou el grupo. Sí. De feito, que foi no bolo da Coruña, que deron a disfrutona, que depois eu vin o bolo, tiven que sair por unha cousa uns minutos, volvín. E despois os días seguintes puxeron unha historia de disculpad por la pelea que hubo, no sé qué, no sé tal. E claro, eu despois dubidei e digo, hostia, eu perdíme uns minutos de bolo, que seguín a falar por teléfono. Habería unha pelea, pero despois, o que pasou despois, cando marchou a xente e tal, non me deu a sensación de pelea, pero eu mismo, sabendo a súa forma de comunicar, foi como, pasou de verdade ou non? Sí. E claro, xa antes de cambiar de nome, enlazo novamente esto co surfing, con esa salida de Lorazepam, de tres partes de Lorazepam, que falábamos antes do hipnotismo de Sabela, esa colabo, ese momento. Sí, no, hipnótico a su manera tamén foi. Eu estaba cun colega que de feito descubriute gracias a esa conversa que tivemos, así que o meu proxecto serviu para que unha persoa sumase a ti, pero estaba con él e él non controlaba o Lorazepam, e me dicía, estou vendo algo que non sei o que pero non quero deixar de ver, era como, que cojones está pasando isto? É tal cual o que provocan eles. Eu cando os descubrín no Facela, a primeira vez que os vin foi no Facela do ano pasado, eu era rollo de, además estaban pechando o festival tardísimo, eu estaba atónito, iban desos disfrazados de pitufos, claro, facendo tal cual o que fixeron con nós outro día, pero en versión extendida de 1 hora. Eu era en plan de, tío, isto é, estou vendo algo único, sabes, de... Tú, claro, a mí solo che mola o Deep House, pues joder, nunca vai ser un grupo para ti logo. Tens que ter a mente aberta para... ou pode que simplemente non seña o teu rollo, que dices, pues eso, a min, pues mólame outras cousas, joder, pues pode ser, completamente comprensible. Pero ao margen deso, é un grupo único, genuíno, o sea, é unha cousa de tipo, isto non é impostado, non están facendo para gustarme, nin para engañarme, nin para colarme de ninguna forma, isto é unha cousa pura, sabes, totalmente pura. Que unha disfrutona foi un pouco deso, non sabía o que eran, escutar un pouco, claro, foi a performance de dicir que está pasando, pero foi como o do surfing, foi como tengo que verlo. Claro. Era como, sí, e sei que a próxima que poda, de feito teño pendiente que na próxima tempada veñan por aquí a falar, porque teño a sensación de que esa conversa vai a ser... Sí, a verdade que son... Vai a ser. Son peña falando e tal, son peña máis comedida, non son tan extremos... No, pois eu creo que veñan Destroyer. Entón falo con eso, se vides, performas como de concierto. Si os emborrachas antes, claro. No, pero sí que fora, joder, moi guai, pero mola, non? Que son estes proxectos, como decías ti, que se alonxan un pouco do que debería ser por influencias do momento, e que ves ti que lle estás completamente igual, que fan o que lles apetece, porque a Pola 8 fan algo que non é desta época, pero curiosamente sona a esta época, que me parece moi complicado facer eso. É que iso tamén, claro, obviamente, se tes uns referentes de xa fai décadas, e no momento en que tú, con outros colegas da túa quinta, que sois ultra juveniles, os facedes, ahora vai estar impregnado, xa vai ser actual, vai estar impregnado de alguna forma ou outra da actualidade, do momento actual, do agora. E para mí son super interesantes, son, non sei, peña moi guai. Tamén están aí os de Ulex, que non mencionaron antes, que son, non sei, que hai moita xente a mí que me parece logo flipante e que me dá envidia de dicir, joder, por exemplo, os de Ulex que son ultra novos, e escoito as letras do seu disco, era en plan de me cago.
E teñen un directo tamén Sí, que vinos outro día, a primeira o ano pasado aquí na Letras Galegas na Coruña, Sí. e a segunda no Entrepontes outro día. Hostia, que guai. E no Entrepontes foi como... Nah, son moi bons, Eu xe, o sea, todo neles me gusta. Pero o que máis loco me deixou foi as letras, en plan de, buah, isto, si, con 17 anos, dame unha perna por escribir a mitad deso. É que de todos estes grupos, o gracioso, curioso, é a idade de todos eles. Son super de novos, todos, de todos. O sea, que o chisqueiro, tío. Eu vi nas teloneando aos Heinz. Que foi cando os coñecín. Gañaron como un concurso que fixeron aos Heinz e tal. Eu cando os vin pensei que tiñan 15 anos. Bueno, que eran 19, 20. Sí, Pero eu pensaba que tiñan 15 anos, ainda por riba. Pero todo xente novísima, todo xente increíble. Mola moito tamén, penúltimo nome do cal che vou a preguntar, e vai unido ao último nome, Rodrigo Cuevas. Rodrigo Cuevas, esa colaboración. Tamén un pouco que falábamos antes destas combinacións que non pensas que van a funcionar ou que tal, que surgen e que ademais puideches interpretar en directo no Coliseum. A verdade que foi toda a experiencia de facer o tema con el foi super guai tamén, O sea, parece que dixen das colaboracións solo que fora increíble, pero que en concreto que esas foi moi guai. Falárame el xa fai anos, xa fai a mellor 3 anos, cando estábamos sacando os singles de adianto do segundo disco, como me acordo cando sacara de Do meu corpo van a nacer outros corpos, ele escribía en plan, encantoume a canción, temos que facer algo xuntos. E en plan, sí. Tengo unha vergonza horrible, non sei por qué, cortei moitísimo en plan de, sí, hombre, claro. E quedou aí o rollo. Hasta que me volveu a falar o ano pasado, en plan, a ver logo, faremos esa canción. Eu, sí, joder, claro. E quedamos ali en Madrid para facela, con Edu, co produtor e tal, e con el, e super guai. E a verdade que o tío é encantador, é ultra majo, estas personas que que é o 100% del, é que te quedes atrapado no universo, porque en plan é que é tan bon paisano, o que fai parece super interesante, non sei, para mí é un referente o tipo. Además, jolín, claro, eu cando cheguei ao estudio iba medio cortado, xa de por sí, porque non é alguén que conocese muchísimo de antes, pero que ao margen deso, claro, joder, o primeiro que foi unha canción de cero con Rodrigo Cuevas, con Edu, que estuvo en Calle 13 e tal, e digo, claro, que lles digo isto, o sea, digo... Sí, un pouco que Nacho te propuxo a ti e tal, e tú, pues, como propoño eu? Nacho propón, guai, pero que propoño eu? Cero deso, en ningún momento, o sea, todo o contrario, peña super guai, que che fan sentir super cómodo, sí, como... En ningún momento esa sensación de que nadie está nun pedestal e tú estás ali a sentir e calar. Non sei, foi super guai, a experiencia foi super guai. He tocado con el no Coliseum tamén. O peor da experiencia foi, de toda a experiencia entre fazer a colabos e que tal, o único tinte negativo foi cando acaba a canción e me dicen, no, pero é porque era a penúltima do bolo. Non, porque quédate a bailar, non? Eu, como? E claro, hai unha canción, porque logo vin vídeos en Instagram e tal. Claro, dese concierto houve unha canción que foi a última, que eu simplemente estaba así. No. Teso, dando palo, porque que non sei bailar, non sei facer ninguna outra cousa. En plan, haz algo, pero que algo xa é isto. O que sei facer é isto, dar palmas e mirar, teso perdido. E os bailarines, que xa coincide con eles no vídeo e tal, que, joder, teño moi bon rollo con eles. Claro, como que viñan bailar ao meu lado, tal, eu, apartadevos de mí, por favor, que eu son inútil, chicos, completamente inútil. Pero foi moi divertido, a experiencia foi super guai. Ese momento final, teño que decir que eso se viu, o sea, claro. Acaba a canción, tibaste, aparte non sei como foi que, si alguén foi todo chamoume outra vez el, despois tal, en plan... sales, e claro, empeza o rollo aí verbenita final, así, acaba na romería como acaba. E claro, estás ti ali, e si que eu miraba para ti varios momentos, e claro, él solvía, lógicamente, na súa salsa. A tope, claro. E ti estabas aí que era como... que non pode ser bien, de feito, gravei nese momento, e ao acabar enviei yo a Clau, digo, oye, Clau, mira, te mandei a canción a colabo, e digo, oye, mira o final, mira como estaba, que claro, eu dubidaba, e aquí vou unir ao siguiente, por non alargar moito máis, claro, eu pensei dúas cousas que te estaban pasando nese momento. Unha, que era o tema de bailar, de ver como me movo eu aquí e tal.
que acabas de dicir que iba por aí. E outra que eu pensei e digo eu, hostia, este non estará pensando, sendo como el, de pensar moito, Sí. no que vai a pasar, se non me equivoco, o 12 de diciembre deste ano. No, non estaba proyectándome dicir, buf, aquí vamos a estar. No. Que vas a abrir o concerto sí, e ides a abrir o sí, concerto señor. de Carolina Durante. E eu, nese Sí, momento, penso, algunas cosas pensei, digo, e non estará este pensando, No. vou a ter que salir aquí a No, cantar. era máis inmediato o medo, era simplemente Era de máis que o fai baile. agora. Sí, era pura reacción no momento. Sí, de Carolina Durante, pois chamáramos tamén fai. Xa fai a principios de ano, debeu ser a principios de ano. Joder, super guai que contase con nós pa eso, jolín, vamos, a hostia. A ver que tal. Aparte, claro, Carolina Durante, jolín, ahora que é un grupo tochísimo ahora mismo. Al punto no que están. Sí, que conten contigo, pues jolín, é unha alegría. Parece moi admirable tamén eso que están facendo de apostar por grupos dese perfil que señan por menos cerca do sitio no que van tocar e tal, mostra unha preocupación genuína deles por ver que escena hai nos sitios e que pode pegar con eles e tal. Iso parece moi admirable porque podían ter un telonero predeterminado que yo puxese o sello e velocidade de crucero e veña sempre, vai vir a todos os bolos X grupo con nós. Sabemos que este sempre nos vai a mover xente, ou vai a cumplir, ou vai a sabemos que vai a abrir. Pouco que fixo este Megadeth fai pouco aquí na Coruña, foi os bolos que fixeron en España, Crisis, Angels a Patria. Sí, claro. Bueno, pues no, ten todo o sentido do mundo. O sea, creo que non é tanto culpar a quen o fai así, porque é normal facelo, senón que é especialmente chamativo quen non o fai, tú, jolín, pois que sobre esforzo fixeron pa ofrecer pois algo distinto en cada sitio e é a verdade que, jolín, nós encantados con eso. Vai, feito que durante o ano pasado fai dous, creo que xa fai dous, fixeron en Madrid varias datas de levar Gurri, de levar grupiños que, bueno, levaron a Cala Norte, creo. Vese que son xente preocupada, xenuinamente preocupada por eso, pues por manter aí activa a escena. Non sei, para mí é moi admirable como foron enfocando o seu grupo desde fai uns anos para aquí, sin perder de ser un grupo, pues efectivamente que é un grupo moi tocho, obviamente, pero sin perder un pé ou un pé e medio no underground, logo. Para min é moi admirable, rollo, sí. Entón, por ir pechando, que xa levamos, bueno, pues casi 2 horas. 2 horas, así como que non queda cousa, creo que, bueno, así como peche de tempada, ou casi peche de tempada, non está nada mal. Claro, o futuro pasa precisamente por, bueno, todos os concertos que veñen de verán, por ese Porto América, por esta data final de ano con Carolina Durante. Imagino que o que está en mente é únicamente agora, pois, estes bolos e seguir rodando, non? É gravar disco novo, vamos gravar disco novo a finais de verán, que queremos, se non hai unha desgracia moi grande. Bueno, ese hai temos que sacar igual, que temos fechas de presentación medio pechadas, o sea que... La que se que tirar para adelante de forma que se... Exacto, te dicía con unha escayola, pero... eso, a finais de verán gravar disco para sacar algo o disco en febreiro ou así deberíamos estar sacando ese disco con banda e a ver que pasa, a ver que nos depara o futuro. Para o futuro, creo que hai que deixar pechada xa a conversa para ese disco novo, claro, jolín. Porque non pode pasar o de que tanto tempo sen que vayan por aquí, Pues sí, jolín, claro. Non pode pasar. Creo que nada máis, falamos moito, divagamos moito, comentamos moito, creo que me apetecía personalmente ter esta conversa e a que vai a vir última peche final, que non vou dicir nada agora mesmo, pois como non está grabada, non vai a ser que non salga. Entón igual xente probable que esta conversa poida ser a última, xa o saberedes, se non hai máis foi a última, pero poderíamos divagar máis, non vamos a seguir moito máis porque xa estivemos aquí. Eu agradecerche ter vido ata aquí. Eres a terceira, no, a cuarta persona, o cuarto proxecto que ven por aquí, porque viñeron os iba a decir, iba a xuntar 50 nomes ahora mismo nun mismo grupo. Viñeron Bollán e Costova, pero con eles gravei na sala. Viu Eris Mackenzie e
Hostia, e vivo algo máis que se me acaba de decir. Para que me poñerei a recordar o pasado. Bueno, hubo máis comezas aquí. Ahora te sumas ti, así que agradecido de que viñeras por aquí. Gracias, tío, muchas gracias. E a xente, Dios, que mal acabo de quedar, non pasa nada, da igual, isto despois si lo edito e pongo unha espalita por encima. E a xente que puido estar vendo isto, se chegache desde ata o final destas 2 horas, esta vai a ser a conversa 288 ou 89 deste proxecto, que se di pronto. Entón, é probable que algún dos proxectos que pasou por aquí, tanto galegos como algúns dos moitos que pasaron fora da nosa terra, non os coñezades, outros sí, non hai que ver as conversas. As conversas son moitas horas, non tantas como esta algunhas, pero outras sí. Entón, simplemente, mirades o radar con tal proxecto, ides a unha plataforma digital de confianza, escoitades a súa música e decides, pois, veña, vamos a veros en directo, que é o que quero. E queda unha conversa máis en principio, se todo vai ben, que non creo que pase nada. Esta quinta tempada, xente, non pensei que íbamos a chegar ata este punto. Hubo momentos de dicir, chapo, cierro la persiana, la verdad, y... Pásame igual, amigo. Y aquí estamos con Nuno, con grande amore, cerrando, así que gracias novamente a ti, tío, por vir, e gracias a xente que ve isto, moita pouca, da igual, a que sexa, sempre agradecido de que estés aí. Vémonos, se non pasa nada, no último programa da tempada, que xa vos adianto que vai a ser tan bo como este. E sobre todo, como non, vémonos onde haxa música en directo, e se esa música é a de grande amore, pero con banda, mellor que mellor. Ata a próxima, xente. Chao, chao. Chao, chao.